Bien, después de la intervención de Alessandra Sesta, desde la sabiduría, desde la poesía, desde la filosofía y desde la imaginación, pero tiene una enorme capacidad de expresión, ¿no? Vamos a hablar de un tema que aquí en Galicia, pero que se extiende a Francia, se extiende al norte de la península, pues para nosotros es muy conocido como son los Camiños de Santiago, ¿no? Quiero agradecer a la directora general de Patrimonio Cultural, el que nos acompaña hoy, esta mañana no nos acompañó, y si fuese posible luego, si quieres te incorporas al debate o nos dices ahí unas palabras, porque, bueno, en ese diálogo entre administraciones, en donde la primera con la que hablamos fui contigo, digamos, de alguna manera, para organizar este debate, pues la visión desde la Dirección General de Patrimonio Cultural nos parece muy interesante. En Galicia se ha avanzado mucho, tanto la delimitación de los camiños, ya desde mediados de los años 90, aunque con antecedentes anteriores, sobre todo ya en el nuevo siglo. Se ha avanzado mucho en la protección y en la conservación también de los caminos de Santiago. Creo que Galicia puede sacar pecho respecto a otras comunidades autónomas en este sentido, ¿no? Respecto a un valor que va más allá de lo que es una franja lineal. De hecho, la propia ley de patrimonio anterior, cultural, establecía la categoría de territorio histórico, y así lo hacía también la ley del Camino de Santiago, porque lo que estamos protegiendo cuando estamos protegiendo los Caminos de Santiago es un territorio histórico. Un territorio histórico en donde los caminos son los elementos ordenadores y estructuradores, y en donde el paisaje es reconocible a partir de una herencia en el tiempo. Los caminos son esa parte de la herencia en lo que ha sido la construcción del paisaje y del territorio. El camino, como nos muestra el Códice Calistino ya, tiene una parte realidad y una parte invención. Es decir, yo creo que lo que atrae muchas veces el tema de los Caminos de Santiago es también esa parte de realidad, esa parte de invención, ¿no? Pero esa parte de realidad de lo que es los propios caminos, en esa realidad que se hace el propio caminante, a través del recorrido de distancias kilométricas, forma parte también del paisaje mental del propio caminante. Por lo tanto, acertar con la traza y la delimitación de la traza en esos esfuerzos que está haciendo en Galicia, más que en otras comunidades autónomas. Cuando recorremos Asturias, vamos muchas veces por camino de servicio a la propia autopista. Por lo tanto, esto es una barbaridad de la propia delimitación, ¿no? Por lo tanto, en ese paisaje mental, un papel fundamental también la propia delimitación. No es lo mismo ir por un camino de tierra que ir por una carretera o por un camino asfaltado, ¿no? Por tanto, todos los esfuerzos que se hagan en este sentido respecto a la delimitación son, yo creo, muy interesantes, ¿no? Bueno, voy a hacer lo mismo que ha hecho Yago esta mañana, entre otras cosas porque os reparten un currículum de cada uno de los intervinientes. Por tanto, para acelerar un poco el debate, no voy a explicar el currículum de cada uno de los intervinientes y iré por orden y pasaré la palabra a Rafael Sánchez Barguiela, que inicialmente, no sé lo que nos vas a contar, Rafael, pero pensábamos que nos ibas a contar el plan director. Evidentemente nos vas a contar otras cosas, ¿no? Bueno, alguna cosa. Pero el plan director llevado al mundo del turismo, ¿no? Pero es verdad que el plan director, como el primer objetivo, tiene la preservación del valor cultural del camino. Por tanto, yo creo que en ese planteamiento, en ese objetivo, yo creo que están todas las administraciones. Rafael, cuando quieras. Bueno, muy buenas tardes a todos. Agradecer o convite do Consello da Cultura Galega para participar nesta mesa, nestas xornadas sobre turismo masivo e patrimonio. Si se me permite, quizá a orden desta mesa redonda debería ser casi ao revés. Seré o último en falar en base a delimitación competencial que existe, que temos en Galicia alrededor do tema dos Caminos de Santiago. Eu, como responsable da Sociedade Anónima de Xestión do Xacobeo, que é unha sociedade anónima instrumental que dependemos, formamos parte da Axencia de Turismo de Galicia, xestionamos o que a Dirección Xeral de Patrimonio declara como Camiño de Santiago.
cos criterios e cos elementos que ela determina, que ela establece a través tanto da Lei de Patrimonio Histórico, da Lei de Patrimonio Cultural de Galicia, como das outras normativas ou das guías de boas prácticas, etc., que ten elaborado. Por tanto, vamos a comenzar a falar, o que quería plantear un pouco era o Estado, ou un pouco as notas que nos establecemos sobre como en este momento está afectando a relación ou a dialéctica ou o diálogo, ás veces difícil, entre turismo e patrimonio, no caso concreto, no Camiño de Santiago, que vou a cingirme. Non vou a falar tampouco da meta da peregrinación, que esta cidade, supoño que amañán, na mesa que no debate que hubo, se falaría de abondo sobre a problemática da cidade de Santiago, que tamén se abordaba ahora, hai un momentinho tamén. Eu non vou a entrar en ese tema, porque penso que tampouco é o seto do que estamos aquí, do que a mí me compete, non? O Camiño de Santiago, que ten un valor como un elemento identitario, como un elemento patrimonial, como un valor cultural, un valor social, un valor religioso, un valor tamén, en este momento, tamén turístico, evidentemente, e que está afectado pues, por unha dialéctica realmente importante en este momento, que pues, o que tantas veces se fala, que é o tema deste coloquio, desta xornada sobre o turismo masivo e como afecta, para min, o gran debate, e como afecta o turismo a conservación dos valores que singularizan o Camiño de Santiago. O Camiño de Santiago, a gran diferencia que ten con calquera outra ruta cultural, con calquera outro elemento itinerario pues, de paisaxístico, etc., son unha serie de valores culturales que están asociados ao Camiño e que lle dotan unha singularidade que é o que fai atractivo e que justifica, na miña opinión, a chegada de un número cada vez máis crecente de peregrinos ou de turistas a realizar este camiño cara a Compostela. E entón, en ese debate estamos. Unha cousa é os peregrinos que percorren o Camiño de Santiago, que realizan máis de 100 km a pé a longo dos distintos Camiños de Santiago, e outra cousa é a chegada de peregrinos, de visitantes, de turistas a Santiago, a meta da peregrinación, como pode ser este caso. Nos temos dous elementos que son centrais no traballo que se realiza en torno á xestión do Camiño de Santiago, que, por un lado, vamos a decirlo con orden cronolóxico, é a declaración do Camiño de Santiago como primer itinerario cultural europeo, a xestión que realizamos dese itinerario a través da Federación Europea dos Camiños de Santiago diante do Instituto de Itinerarios Culturales do Consello de Europa, que despois me referiría a eso, ten unha dimensión distinta, non é exclusivamente patrimonial, ten unha dimensión distinta, no que significa declaración como patrimonio mundial, donde, bueno, non vou a entrar tampouco en eso, porque supoño que Juan Naveira e os que me acompañan na mesa entrarán máis en estes aspectos. Este é o ámbito do noso traballo. Cal é o ámbito do noso traballo? Os camiños declarados como Camiños de Santiago en Galicia, pois os 9 camiños, máis a ruta da traslate, a ruta marítima. Afecta a máis de 1.500 kilómetros por Galicia, a máis de 130 e tantos concellos, e como ben decía ahora Carlos Narriz, é un elemento de encaixe territorial dentro do noso país. A nosa xestión abrangue pois, a señalización, a conservación desta ruta, todos temas de promoción, de difusión da cultura relacionada cos Camiños de Santiago, da acollida e hospitalidade aos peregrinos que se achegan hasta Santiago de Compostela. Vamos a poner números, un pouco para ver do que falamos. O ano pasado, o único dato estadístico certo que temos para falar dos Camiños de Santiago son que nos aporta as estadísticas da Oficina do Peregrino da Catedral de Santiago. Evidentemente, sabemos que non estamos a falar dun número real, que posiblemente estemos o número de peregrinos que chegan a Santiago realizando a peregrinación a pé, que é o elemento máis significativo e simbólico da peregrinación, un número superior, un 30%, un 40%. Neste momento, xa está asinado un convenio entre Turismo de Galicia e a Facultade de Económicas da Universidade para realizar un estudio socioeconómico que nos permita chegarnos, por un lado, a un número máis aproximado dos peregrinos, da valoración do número de peregrinos que realizan o Camiño de Santiago, e, por outro lado, que nos permita tamén achegarnos o valor económico e social que esa chegada significa para Galicia. Como vedes, o ano pasado, en torno a 270.000 peregrinos, superando o número de peregrinos do anterior ano santo, do anterior ano xacobeo, que foi o ano 2010, e
pero que tenga evidencias como que aquí no se recogen estas estadísticas o número de peregrinos que realizan a prolongación a Fisterra-Muxía, que por tanto no reciben a Compostela, y que estamos hablando de un número más o menos tomando en consideración las Fisterras y las Muxías que se reparte, estaremos hablando en torno a 40 a 50.000 peregrinos, no sé si está ahí Antón, si puede ratificar o rectificar estas cifras. Este año estamos en una progresión. Alrededor, nos últimos años estaba medrando el número de peregrinos que recibía Compostela en torno a un 5 o 6%. Este año estamos en torno a un 10% de crecimiento. Supongo que se vaya a moderar y que acabaremos más o menos en un porcentaje similar o del año pasado. Estamos hablando de peregrinos fundamentalmente sean en este momento mayoritariamente internacionales, o sea, se representan cerca del 55% de los peregrinos que se achegan a Galicia. Y estamos hablando, pues, también de una porcentaje inmensamente mayoritaria que se llega a pie, más porcentajes muy minoritarias o muy reducidas, los peregrinos en bicicleta, un 8%, y mucho más reducida, evidentemente, solamente un 0,12 o un 0,13%, porque se llegan a caballo. Como vemos, por tanto, en estos datos, hay una consolidación del volumen de peregrinos. El año pasado se superaron los datos de último ano santo, y hay una continuidad en el crecimiento de los mercados o de afluencia de peregrinos internacionales dentro del Camino de Santiago, con máximos históricos tanto en número en el volumen de peregrinos como en el porcentaje que representan sobre los peregrinos. Aquí vedes una visión de evolución desde los años 70, y aquí vedes un porcentaje de una dinámica de evolución en los últimos años. Como podéis comprobar, esos picos corresponden a los jacobeos, a los años santos. En este momento ya estamos superando las cifras del anterior año santo, que fue el año santo 2010. Aquí lo tenemos diferenciado por peregrinos españoles, por peregrinos extranjeros. Vedes esa progresión realmente importantísima los últimos años, los últimos 5 o 6 años, en cuanto a peregrinos extranjeros, realmente que resulta muy, muy sorprendente. Y aquí veis cómo en este momento representan un porcentaje superior. Los principales lugares de procedencia: Italia, Alemania, Estados Unidos, sorprendentemente, Portugal, Francia. Bueno, estos son datos que ya conocéis a mayoría de vos. Segundo lugar, es también interesante realizar un achegamento a distribución estacional o a distribución los peregrinos a lo largo del año, a lo largo del curso del año. Aquí podéis comprobar cómo los peregrinos españoles fundamentalmente son los peregrinos de llegada en los meses de verano, julio y agosto, fundamentalmente. Los picos son realmente impresionantes, como podéis comprobar en esta gráfica. Mientras que en el caso de los peregrinos extranjeros, curiosamente, prácticamente lo contrario. Hay un pico descendente cada vez más acusado en los meses de verano, y una estacionalidad fundamentalmente en las estaciones medias, que primavera y outono, para la llegada de estos peregrinos internacionales. Estamos, por tanto, deslindando un poco los dos ámbitos de llegada a los peregrinos. Y después tenemos la segunda problemática o segunda cuestión que quería que un poco incidiría en esta presentación de datos, que o volumen o a distribución de peregrinos por caminos. Evidentemente, el principal número de peregrinos llegan por el camino francés. Está experimentando, como veremos a continuación, un crecimiento en este momento muy, muy, muy importante, o camino portugués, e luego os outros caminos que se mantienen unos parámetros pues mucho más reducidos en comparación con camino francés. Los criterios que tenemos un poco que incidir a lo largo de nuestra gestión, como decía, están un poco en base al acuerdo parcial ampliado de 2010 del Consejo de Europa, que es lo que regula el itinerario cultural europeo, que marca un poco los objetivos de gestión que establece el Consejo de Europa en tanto a cultura, que busca un poco fortalecimiento de la cohesión y de identidad europea. En segundo lugar, la promoción turística o turismo como una rendibilidad socioeconómica do patrimonio, a cooperación que se pretende desenvolver a través de itinerarios entre los países que forman parte dos mismos, e que todo esto se realice dentro de un marco de desenvolvimiento sostenible. Como decía, los itinerarios culturales son una herramienta, fundamentalmente están considerados o estructurados como una herramienta de desenvolvimiento turístico regional en base o
patrimonio cultural como un instrumento de marketing, de promoción de estos territorios y un elemento diferenciador. Por otro lado, tenemos a todas las a distintas convenciones, a distintas cartas sobre turismo cultural llevadas adelante por la UNESCO y por el ICOMOS, por distintos organismos que regulan o que gestionan la Declaración de Patrimonio Mundial, por establecer algún de ellos, a Carta de Turismo Cultural de México de 1999, que establece que la planificación de conservación o turismo deben garantir que la experiencia del visitante le pague apenas esa satisfactoria y agradable. La planificación debe proteger las autenticidades y que aumente la vivencia del visitante. Y en este sentido, yo creo que hay que diferenciar, cuando hablamos de Caminos de Santiago, estos tres elementos. Y cuando hablamos de la masificación y de la llegada de turistas o de peregrinos o Caminos de Santiago. Por un lado, la capacidad de carga física que pueda tener el camino. En segundo lugar, la capacidad de carga ecológica, de sustentabilidad que sobre ese territorio realiza esa afluencia de peregrinos y de turistas. Y en tercer lugar, la capacidad de carga social. Si las comunidades locales pueden aguantar ese número, pueden mantener a su vida o su equilibrio vital con esa afluencia de peregrinos o de turistas, y después también la incidencia que eso tiene social y culturalmente. Yo incidiría en este sentido en la percepción que la población local tiene sobre esa llegada de peregrinos en este caso. Un poco en estos elementos inciden a gestión que se puede hacer o que no, a través, como decía Carlos Nardi, del Plan Director Estratégico del Camino de Santiago, sobre el lugar donde se concentra fundamentalmente esta problemática, que es el Camino Francés, que tenés aquí, bueno, pues no ámbito territorial que a nosotros nos cabe gestionar, que el ámbito de Galicia, los municipios, los 11 municipios por donde discurre o Camino de Santiago. Aquí vienes un poco a evolución las principales rutas de rutas a Compostela. Como podéis comprobar, existe un lento, un paseniño, estancamiento del número de peregrinos o de porcentaje de peregrinos que realizan el Camino Francés en relación con el crecimiento sostido que en los últimos años se experimenta en el resto de las rutas. Yo creo que esto es interesante incidir en este sentido. Aquí ve esos datos, esos números estadísticos de en bases compostelas, insisto, sobre las afluencias en los últimos años, donde podéis comprobar que, por ejemplo, el Camino Francés que han recibido, en la que hablamos de que estamos en récord en relación o ano santo 2010, o número de peregrinos que tienen circulado por el Camino Francés en el último año e inferior os que hicieron el Camino no ano santo 2010, no así en otros casos, o donde podéis comprobar, por ejemplo, perfectamente o crecimiento realmente pues, importante, importantísimo, que está a experimentar el Camino Portugués en este momento. Aquí vedes un poco cómo evolución de los porcentajes, lo que representa sobre todo los peregrinos del Camino Francés. Vedes cómo existe un descenso paulatino, pequeño, escaso, pero sí que pasamos de representar cerca del 75% de los peregrinos a representar en este momento en torno al 60% de los peregrinos que percorren los caminos a Santiago. Tercera problemática. Os lugares de saída, o dito en otras palabras, que a lo mejor nos entendemos todos, que son os 100 kilómetros. Aquí vedes que fundamentalmente a localidad de Sarria, el lugar donde comienzan a mayoría dos peregrinos, o en torno al 25% dos peregrinos que llegan a Santiago, comienzan en Sarria, si esto relacionamos coa que antes ilustrábamos, estamos estableciendo cómo esta presión del número de peregrinos afecta al camino fundamentalmente relacionado con la presencia de peregrinos en los meses de julio y agosto, que es fundamentalmente cuando se concentra la problemática de este tipo. Podemos verlo también en cuanto a pernoctas en la red de albergues públicos. Sabéis que nos disponemos de una red de 69 albergues distribuidos por todos los caminos. Aquí también vedes un poco la distribución de las pernoctas, pero podéis ver aquí cómo también los datos nos van en la misma línea si hablamos de las pernoctas realizadas en los albergues públicos del Camino Francés en los últimos años, como existe también un descenso también progresivo, también afectado no solo por el número de peregrinos, sino por el incremento también de la oferta privada que existe en el camino. Estas mismas conclusiones, no una reducción del número
de peregrinos o de número de viaxeiros, en este caso, se analizamos a demanda turística. Podemos ver como nos últimos anos existe unha caída da demanda turística nos hotéis e pensións localizados no Camiño Francés, un 5,4 no cifra de viaxeiros aloxados e un 5,1 no número de pernoctacións. Isto resulta en unha ruptura da tendencia que existía nos anos anteriores e que no ano 2016, veremos se no ano 2017 se consolida, significou pues, unha ruptura en este sentido. Hai un descende, sobre todo, o mercado nacional, sobre un 13%, se incrementa un chisco o mercado internacional en torno a demanda hotelera no Camiño Francés. En este sentido, vedes aquí o mesmo significado nestas gráficas que inciden no mesmo sentido. Para a xestión de todo isto, elaborouse no seu momento, no ano 2015, o Plan Director Estratégico do Camiño de Santiago en Galicia. Antes de falar un pouco das medidas que aborda o Plan Director en torno a esta problemática, insisto, da diversificación dos camiños, da chegada de peregrinos, insistiría en dous ou tres ideas. Por un lado, que os peregrinos non son turistas ou son os turistas distintos, son uns turistas diferentes, e, sobre todo, pola percepción que eles tenen da súa propia condición, que me parece que é moi importante respetar esa propia percepción do que eles están realizando. Os peregrinos teñen a conciencia de estar realizando, eu creo que esa singularidade de que falaba anteriormente ten que ser un dos elementos que guía a actividade de adaptación que nos realicemos con maior ou menor acerto a hora de abordar a temática dos peregrinos. Respetar esta singularidade que a eles desafecta, respetar a conservación destes valores, unhos valores que o Plan Director Estratégico do Camiño establece como identifica como espiritualidade, como identidade histórica, como valor patrimonial, como ao intercambio multicultural e como acollida e hospitalidade, como elementos que singularizan o Camiño de Santiago fronte a outras rutas culturais ou a outras rutas de senderismo. E estamos falando dunhos números moi reducidos. Se comparamos esta problemática, estamos falando de en torno, por achegar un número, 270.000, falemos de 400.000 peregrinos que poidan chegar a Santiago. Estamos falando dunha problemática, dun número moi reducido se o comparamos con esta problemática a calquera outro destino turístico. Estamos falando despois tamén dunha problemática que é estacional, como veíamos. Por eso, ás veces que se fala de falsificación do Camiño de Santiago, eu creo que teremos que ser un pouco máis correctos e máis precisos cando falamos deses conceptos, porque é unha problemática, insisto, cinguida a un territorio e a un espacio temporal que está moi ben acoutado, como acabamos de ver nas estadísticas que acabo de poner. En terceiro lugar, o Plan Director Estratégico do Camiño de Santiago, logo dun análisis alrededor de todos estes elementos, o que establece, sobre todo, por unha banda, son os elementos patrimoniais aos que non vou entrar, porque supoño que serán abordados, entrar na delimitación dos camiños, na conservación, pero, por outro lado, tamén, nunha das ferramentas ou das procas ferramentas que no análise do Plan Director pudimos establecer. Nos non temos unha porta para regular o acceso dos peregrinos. Non temos un lugar onde decir, bueno, usted pase e comece a facer o Camiño de Santiago, senón que realmente é un tema informal. O sea, o peregrino, como tantas veces se di, comeza na súa casa, ¿no? Comeza donde quer, ven polos camiños que quer. A única ferramenta importante na que nos queda a nos é tratar nos temas da promoción. Donde promocionamos, que elementos promocionamos, donde actuamos, donde se incide fundamentalmente. En este caso está claro que non pode ser, a aposta non pode ser continuar sendo polo Camiño Francés, a pesar do elemento emblemático que representa e do valor simbólico e patrimonial que posúe o Camiño Francés dentro do Camiño de Santiago, que realmente é o que posúe unha maior identidade histórica, pero sí que se trata de potenciar as outras rutas, se trata de ofrecer alternativas, sobre todo nun ámbito que estamos falando da peregrinación, donde moitos dos peregrinos son peregrinos fidelizados, porque realizan o camiño por terceira, por cuarta, por quinta, por sexta vez, entonces se trata de ofrecerle outras rutas alternativas para que non teñan que realizar sempre o Camiño Francés. Se trata, por tanto, de difundir os valores que singularizan a cada unha destas rutas de Santiago, e penso que, en alguna medida, esta política que se está levando adiante
Bueno, algún objetivo está cumpliendo cuando estamos un poco pues estabilizando o número de peregrinos que afluyen por el camino francés. Insisto, sobre todo en estos meses centrais do ano, nos meses das vacacións, nos meses de verán. Terceiro, segundo lugar, o que incide tamén o plan director estratégico, sobre todo é un plan que busca a cooperación entre todos os axentes implicados na xestión do Camiño de Santiago, as administracións, a Igrexa, que é outro elemento tamén imprescindible cando falamos do Camiño de Santiago, ou todos os colectivos, o movimento asociativo, que é un elemento tamén, un factor importantísimo en todo o que significa a xestión do Camiño, e tamén o sector privado. O sector privado, que sobre todo no Camiño francés, ten un peso e unha potencia realmente importante. Nos apostamos polo incremento da calidade, e cando falamos da calidade non falamos únicamente la calidade en canto a que os albergues, os establecementos teñen unhas mellores condicións, que tamén, sino que a calidade está ligada coa conservación dos valores que singularizan o Camiño de Santiago. Se trata, e intentamos traballar co sector privado para que realmente realicen unha atención aos peregrinos, aos seus clientes, donde o peregrino realmente, en función do que falábamos antes desta carta de turismo cultural, realmente poidan sentir que realizan a experiencia da peregrinación a Compostela e que non realizan, bueno, pois unha pseudo-peregrinación ou non realizan un itinerario ou un viaxe sen máis. O que se trata é de que todos os que estamos implicados na xestión do Camiño de Santiago tamén asumamos como elemento central dese incremento da calidade que necesitamos é o manter a conservación dos elementos que singularizan e dos valores que singularizan o Camiño de Santiago. Nesta mesma línea vai tamén a estrategia de turismo da que falaba esta mañan a directora de Turismo de Galicia, que incide tamén en estes sentidos, un dos eixos transversais que percorren tamén a estrategia de turismo 2020, o turismo slow, o turismo lento, un turismo que incida no respeto dos valores patrimoniais, dos valores medioambientais, un pouco do que se falaba esta mañan na presentación. Traigo aquí varias dos puntos da estrategia 2020 que poden incidir en este sentido. Penso que xa me teño pasado dos 10 minutos asignados e un pouco como unhas pinceladas, creo que pretendía facer unhas pinceladas que apunte a problemática existente alrededor do Camiño de Santiago e os intentos de xestión, por chamarlos de algún xeito, que estamos realizando en torno a él e os resultados que estamos sacando. Moitas gracias. Bien, Teresa Nieto es una de las organizadoras de esta jornada y iba a hablar también de su experiencia desde el Servicio de Patrimonio Cultural de la Xunta de Galicia en torno a la protección. Bueno, é unha mofa a das delimitacións. Xa o digo porque fundamentalmente porque as delimitacións dos camiños é un procedimento, un proceso que se move no ámbito do patrimonio cultural e aquí estamos para falar da relación entre turismo e patrimonio, en concreto, en relación cos camiños de Santiago, pero eso non quere decir que non vai a levar ao meu rego que é o que me corresponde. Ben, antes de entrar no tema dos camiños de Santiago, eu quixera recapitular algunhas cuestións, algunhas xa se comentaron, alrededor dos conceptos de turismo e patrimonio. Eu poño sempre esta imaxe de Ren Coljas porque ilustra a evolución do concepto de patrimonio desde os antigos monumentos á pisada do hombre sobre a lúa. Entón, esta evolución do concepto, esta ampliación tipolóxica, xeográfica, espacial, levanos a decir que hoxe todo é patrimonio. Eu utilizo normalmente para poñer en evidencia que igual os mecanismos que nos servían para xestionar o patrimonio dos antigos monumentos igual non nos sirven para xestionar outros tipos de patrimonio. E pola súa banda, o turismo tamén pasou de ser unha actividade de élites sociais e económicas a converterse nunha actividade hoxe fundamental dentro da economía que se desenvolve alrededor do consumo de bens e servizos. Non debemos esquecer que o turismo se define ou foi definido como curiosidade en movimento e hoxe, normalmente,
o turismo responde a motivacións varias, casi todos os turistas responden a varios tipos de motivación simultaneamente. E probablemente non se pode falar en sentido estrito de un turismo cultural, pero sí o turismo leva aparellado coñecer outros lugares, outras culturas, comparalos ou compartir a relación de esas formas de vivir coas nosas propias. E en relación co camiño, non debemos esquecer que o concepto de peregrino, etimolóxicamente, o peregrino era o estranxeiro en camiño, é dicir, que esa denominación fai fincapé no camiño, no, na vivencia do camiño, non tanto no destino do camiño. É dicir, que todo pode ser patrimonio cultural, todos podemos ser turistas e todo é susceptible de converterse nun elemento de atracción turística. A Lei de Turismo de Galicia define así os recursos turísticos, son recursos de interese turístico, todos os bens materiais e inmateriais, as manifestacións da realidade física, social, histórica e cultural de Galicia, que poden xerar ou incrementar de xeito directo ou indirecto os fluxos turísticos, tanto no interior como no exterior, da nosa comunidade, propiciando repercusións económicas favorables. Hoxe, o que se fai é crear, elaborar produtos turísticos e comercializalos, un pouco dentro do que é a industrias vinculadas ao ocio. O patrimonio cultural dá á industria turística que comercializa ese tipo de produtos un certo suplemento de distinción, é dicir, elección de destinos turísticos, aqueles destinos que levan asociado a vivencia ou coñecemento do patrimonio cultural son recibidos como uns destinos con maior valor, con maior calidade. O turismo ve, pois, o patrimonio como un recurso e o patrimonio ve o turismo como, por un lado, un instrumento de difusión cultural, tamén coa expectativa de conseguir que a parte dos beneficios que xenera esa actividade económica repercutan na conservación do patrimonio e tamén cun certo recelo polos prexuicios que escoitamos esta mañán que o turismo pode supoñer para a conservación do patrimonio e, digámoslo, recoñezámoslo, a veces cun certo menosprezo, ¿no? É unha actividade máis ruín que a nosa de conservación do patrimonio que é moito máis mellor. A elaboración dos produtos ou destos recursos patrimoniais turísticos convertidos en produtos se fai desde visións distintas do que é a cultura. Hai unha visión ou un concepto do que é a cultura que pode o que pode responder a algunha destos produtos que se definen, un conxunto de elementos destacados que se seleccionan porque son espectaculares, singulares, teñen un valor tal. E hai outra concepción da cultura, bueno, e máis, pero a que a mí me interesa, que un pouco é a que responde a idea de patrimonio cultural que está recollida na nosa legislación, na Lei de Patrimonio Cultural de Galicia, ¿no? Que se define desde a permanencia o recoñecemento da identidade da cultura galega a través do tempo e un concepto amplo que engloba todo tipo de bens por intereses múltiples, artísticos, históricos, arquitectónicos, bens mobles, inmobles e inmateriais, e que xa na legislación introduciu moi precozmente a consideración do territorio como patrimonio, antes nos territorios históricos e hoxe na lei actual co recoñecemento como ben de patrimonio das paisaxes culturais. Ademais destas diferenzas á hora de elaborar os produtos turísticos entre estes conceptos de cultura, tamén se ten acusado o turismo de elaborar contidos banais. Nesta acusación, o turismo se pode facer a calquer outro tipo de actividade de ocio, cine, televisión, música, é dicir, se acusa en xeral a industrias de producir estes contidos. Nese sentido, se ten dito que o turismo cultural tende a facer un uso banal do territorio, a convertirnos en Disneylandias, ¿no?
pero esta crítica tamén se fai desde o propio sector, desde a xestión do turismo, tamén se fai esta crítica. Nas estrategias e documentos elaborados sempre se insiste no que, en que se debe desenvolver un turismo sostible e dentro dos objetivos sempre aparece a preservación da cultura, do patrimonio e un termo que ten unha relación directa coas discusións ou aos debates en torno á conservación do patrimonio, que é a autenticidade. Na materia de patrimonio cultural hai un elemento común nos últimos anos, nas últimas décadas de debate, que é a autenticidade, a preservación da autenticidade na preservación, nas intervencións, nas identificacións dos bens do patrimonio cultural. Vou ir pasando, porque xa non sei onde estou. Entón, volvendo, indo camiño xa, vou a ver cal é a relación que hai entre a condición patrimonial do Camiño de Santiago, como eu entendo que se entende, e a, o Camiño de Santiago como recurso turístico. Bueno, isto non pretende ter ningún carácter científico, non fago ningún tipo de investigación sesuda sobre o tema, sino que simplemente son termos recollidos da página, da web que publicita o Camiño de Santiago, ¿no? Entón, están agrupados en cores por tres grupos, ¿no? Aparecen termos desde os aspectos personais, o camiño como reto, como desafío persoal, a convivencia entre peregrinos, ou as condicións de uso, seguridade, preparación física que se necesitan para facer o camiño. Aparecen termos vinculados á orixe e evolución do camiño, o Santiago como destino, o de vía de difusión cultural, se incide nos estilos artísticos que o camiño transmitiu ou foi vía de comunicación desos estilos, románico, gótico, a lírica medieval. Se fala dos servizos, a sinalización, a frecha amarela, os albergues, e se fai referencia a uns paquetes turísticos, Santiago gastronómico, Camiño Primitivo 4x4, Camiño Ingres en Beleiro. E desde a cultura, a artesanía, a gastronomía e a paisaxe galega. Este termo soa mellor traducido ao galego, porque na versión castelán, que é paisaje gallego, bueno, ten unha connotación que a mí me resulta un pouco desagradable, ¿no? Sin embargo, paisaxe galega parece que dulcifica. Dos termos que aparecen aquí, o que a mí me interesa utilizar, o que me interesa tirar, é ese termo, precisamente, de paisaxe. Por qué? Porque isto entronca coa consideración patrimonial do Camiño de Santiago. O Camiño de Santiago é un ben territorial. Que significa isto? Hai un proceso de ampliación territorial do patrimonio cultural, un proceso de conversión do territorio en patrimonio, non de territorialización do patrimonio, que é outra cousa, sino de considerar o territorio como patrimonio cultural, no que se insiren os Camiños de Santiago como itinerarios culturales. É dicir, ese proceso recoñece no territorio unha serie de valores como os que recoñecemos noutros bens patrimoniais, que non se singularizan por valores monumentais, históricos ou artísticos, sino que responden a valores culturais relacionados coa identidade. E no territorio histórico dos Camiños de Santiago, esa consideración do territorio como patrimonio cultural é máis relevante porque na propia definición que o Comité Internacional de Itinerarios Culturales de Icomos fai dos itinerarios culturais, di que ese territorio é aquel no que se manifesta o intercambio multidimensional, continuo e recíproco de bens, ideas e coñecementos e valores entre povos, países, rexións ou continentes prolongado no tempo. É dicir, ese intercambio que é un valor que singulariza o camiño e que o distingue de outros camiños históricos, os Camiños de Santiago, é o que ten o que se reflite sobre o territorio e polo que recoñecemos esa condición de patrimonio cultural do territorio. A Lei de Turismo recoñece
A lei de turismo recoñece o turismo un papel social, o reequilibrio territorial, cohesión social, vertebración do territorio, e di que ese papel debe compatibilizarse co recursos nos que se asenta a imaxe de Galicia e menciona a natureza, o medio ambiente, a paisaxe, pero tamén o patrimonio cultural, o lingüístico, especialmente os Camiños de Santiago, a etnogastronomía, tradicións e costumes, en definitiva, unha cultura propia. É dicir, distingue, por un lado, a imaxe existente, a natureza, o medio ambiente, a paisaxe, e, despois dese, pero tamén, a imaxe ampliada, que é a que debería complementar a imaxe existente, na que incluye a cultura propia, o patrimonio cultural e os Camiños de Santiago. Nesa imaxe en común estaredes todos intentando recoñecer ese territorio e ese territorio non existe. É dicir, aí á esquerda está o autor deste cadro, unha cartografía inventada, pero dunha serie de cartografías temáticas que eu fotografei nunha exposición en Serralves, en Porto, e que un pouco ilustra o que é a creación dun territorio, non? Entón, este é o proceso no que eu creo que non temos que estar, porque nós xa temos un territorio e ese territorio ten un valor patrimonial e non é necesario crear un produto alleo a esa realidade existente. Nesa imaxe ampliada, na que se suma ao medio físico, a natureza física, a vida, a súa evolución no tempo, se lle suma a acción humana, nese medio humano antropizado, no que nos percibimos como paisaxe. Bueno, non vou explicar aquí a importancia que ten para a identidade do territorio en Galicia a configuración histórica, ese bello complexo agrario do que falaba Belbouillet, ou como Díaz Fierros ten descrito claramente como se foi modelando ao longo da historia, ¿no?, o territorio que hoxe, o que nos chegou a nós. A paisaxe é unha representación. O que percibimos como paisaxe é resultado de unha delimitación visual e parcial do territorio. En esa percepción se unifican os elementos que o integran nunha mirada que selecciona, relaciona e anticipa completando e continuando máis alá do horizonte visual. Desde este enfoque perceptivo, a valoración que se fai da paisaxe está mediatizada por varias cuestións, por a propia natureza dos grupos sociais que o perciben, por imaxes ou referentes artísticos, pola representación na pintura, na fotografía, no cine, polas imaxes que nos foron transmitidas. Temos que ter en conta, ou considerar, que a percepción que se ten da paisaxe desde o camiño é desde o interior desa paisaxe. É dicir, que o peregrino habita o territorio, non o percibe como un espectador. E o Camiño de Santiago non é un diorama, que a dimensión e a profundidade real dese territorio histórico é moito maior. A imaxe que percibimos resulta da complexidade e a heteroxenidade. Bueno, xa non se ve. Pero a incapacidade de distinguir nesa imaxe unificada os elementos nos sitúa ante o risco de banalización dos territorios. As sociedades, a sociedade actual, ten unha nova maneira de percibir. Tende a reducir a complexidade, reducindo os elementos que compoñen aquilo que percibe, eliminando as relacións entre eles. E esa percepción, esa nova maneira de percibir das sociedades actuais, nos leva a eliminar as diferencias e a convertir esa percepción do territorio nunha narración plana e facilmente asimilable. Ademais deso, esa percepción está mediatizada por modelos valorados e apreciados e moitas veces o que se espera son imaxes espectaculares como estas, porque esas son as referencias que temos a través do mundo da cine, televisión, etc.
dende a cultura xenérica, dende a cultura que nos fai valorar esas imaxes que nos transmiten os medios de comunicación, desaparece a identidade e, o desaparecer a identidade, desaparece o intercambio e a continuidade dese proceso de intercambio cultural que é o que se lle recoñece como valor patrimonial o camiño. Ese intercambio nos camiños se produce non só a través o longo do percorrido do camiño, se ten que producir tamén en sentido transversal o camiño en relación cos territorios que atravesan. A valoración, a avaliación que se fai, aínda que insistas en que se valora a calidade do produto Camiño de Santiago ofertado, a que recibimos dos medios de comunicación é cuantitativa. Cantos peregrinos veñen, cal é a oferta hoteleira, cal é o nivel de ocupación, canto incrementa o PIB. E cando se fala de cualitativo, normalmente se refire a cualidades dos establecementos hoteleiros, dos servicios ofrecidos, pero non tanto da cualidade do produto ofertado. O produto ofertado que probablemente este en risco de caer nunha utilización banal do territorio, que nos aloxaría dun produto rigoroso e atractivo que se manteña a longo prazo. E desde a protección do patrimonio está claro que o que interesa é o produto rigoroso e atractivo que se sosteña no tempo. Bueno, non vos vou pasando as imaxes. Ben, esta é unha imaxe extraída do plan director. Xa resulta un pouco desconcertante, ou para min resulta un pouco desconcertante, que o plan director e plan estratégico do Camiño de Santiago se anticipe a finalización do proceso de limitación dos camiños desde patrimonio e se anticipe o plan especial de protección, o plan director, o plan territorial integrado que se desenvolva. Pero, bueno, fala un pouco da urxencia, ¿no?, desde a Administración da Xestión de Patrimonio de regular determinados aspectos. E, ainda que ese plan menciona cuestións como a protección dos valores patrimoniais, do territorio vinculado, da paisaxe, por outro lado, presenta contradiccións, desde o meu punto de vista, como esta imaxe do que pode ser a etapa tipo do camiño, ¿no?, donde nesta imaxe, neste deseño, o máis importante parece ser a regular e orientar o tránsito, habituallar e prestar servicios, sin que se diferencie moito esta imaxe do que pode ser outras rutas de senderismo. E, desde logo, non aparece ningún, ou non reflite esta imaxe, non así o plan, como vos decía, porque sí se menciona reiteradamente esa preocupación, a relación co territorio que esa ruta atravesa. Pero nin todo está mal desde o turismo, nin todo está ben desde a man do patrimonio cultural, e probablemente desde ningunha das xestións se este na situación ideal. A preservación da identidade cultural do territorio require seguir construindo paisaxe como expresión da memoria, salvaguardando a herdanza, e require a continuidade das actividades que soporta e que o conformaron como paisaxe cultural. E iso non é compatible cun monocultivo turístico, e non facelo así levaría á desaparición do recurso turístico ou á súa deturpación, creando realidades artificiais para mantelo. Pero esa necesidade, ese recoñecemento do valor patrimonial do territorio, da necesidade de preservar a paisaxe cultural e de seguir construindo paisaxe, probablemente cae fora da esfera patrimonial, da esfera de tutela patrimonial e tamén da esfera turística, porque esa protección e conservación do territorio probablemente se necesite outro tipo de xestións, porque hai condicións económicas, condicións e condicionantes de natureza económica e social que non están nin na protección patrimonial
e que requiren unha auténtica cultura territorial que permita apreciar a singularidade de cada lugar. Desde a segunda mitad do século XX, a transformación e destrucción dos agrosistemas tradicionais, os procesos de concentración parcelaria, industrialización agrícola, de homoxenización de cultivos, de urbanización, de dispersión fora do modelo de asentamentos, do despoboamento e do abandono, todos esos procesos teñen transformado e deturpado gravemente as nosas paisaxes culturais. E, polo tanto, probablemente, recuperalas e mantelas requira intervencións que caen da esfera dunha xestión integral do territorio, na que a xestión turística ou a xestión do patrimonio cultural son un dos elementos, pero non son os únicos, nin son os que poden asegurar a preservación dese patrimonio. Nesa xestión integral do territorio, non deberíamos seguir a disociar entre bens materiais e bens inmateriais e o contexto natural, e deberíamos empezar a ver a realidade como un todo conxunto, complexo, imbricado, que debe reacomodarse e recompoñer as súas relacións. Se imos do xeral desta cuestión, visión ampla ao detalle, vemos que o turismo hoxe masivo, creo que todo o turismo hoxe é masivo. No camiño nos sinalaba Elías naquel encontro que na cultura do camiño hai unha cultura de austeridade. Polo tanto, a actividade económica do camiño baseado nesa cultura de austeridade só se incrementa aumentando o número de peregrinos, porque precisamente ese gasto reducido forma parte da cultura da peregrinaxe. E ese turismo pasivo, ese incremento do número de peregrinos, xenera impactos sobre o propio camiño, porque demanda a necesidade de adaptar os camiños e as rutas para facilitar o tránsito, facelas máis atractivas, máis cómodas, máis practicables. Esta é unha imaxe de Anosá, probablemente esta é unha intervención do 2004, pode ser, un pouco que reflite actuacións feitas no camiño para dar resposta a esas demandas de acomodar o camiño. Ainda que desde a Administración e desde Patrimonio e desde o propio Plan Director se fala de que as solucións deben ser de intervención sobre o propio camiño, deben ser proporcionadas, coherentes, se deben facer un estudio previo de cada tramo, no que se vai intervir, evitando a aplicación de solucións tipo que non respondan ás características singulares en cada lugar, a teoría despois non se reflite moi claramente na práctica. Estas son imaxes do un proxecto de intervención do camiño que está accesible na plataforma de contratación da Xunta, as solucións proxectadas que non responden a ese concepto que define a guía de protección dos camiños ou as directrices para a intervención sobre os camiños. E vou comentar isto utilizando as palabras que utilizaron as organizacións integradas no foro do Camiño Primitivo, que din que este tipo de actuacións atenta contra a filosonomía tradicional das bellas sendas a Compostela, alterando en tan grado o soporte físico o continente espacial que incluso se pon en cuestión a supervivencia do contido espiritual, dos seus valores históricos e culturais estreitamente abrazados a súa filosonomía tradicional, esa ubicación espacial de elementos con profundo significado histórico. Ben, igual, tal vez, lles deberíamos prestar atención a aqueles que sinten o camiño como patrimonio e o seu territorio histórico tamén como patrimonio cultural, e que son os que lle dan ou lle deron sentido a ruta. En relación con isto, vou citar unha frase extraída dun artigo publicado recentemente no xornal público por Marina Bruñosa, Álvaro Domínguez, en relación co complexo do mundo do viño en Vilanova de Gaia, e decían eles nese artigo que o turismo ten esa tendencia caníbal de devorar aquilo que o atraiu e de transformar o real en simulacro, evento e espectáculo. Ainda nos queda moito, e quero acabar con as imaxes do que existe,
nos queda moito que conservar, moito que manter, e non teñamos que decir o que les di no artigo que tal vez non había necesidade. Moitas gracias. Bien, después de las intervenciones de Rafael y Teresa, se hace evidente, digamos, el sentido de esta jornada, de ese diálogo posible y también necesario, porque aparentemente hay dos lenguajes, un lenguaje turístico y un lenguaje más patrimonial que se relaciona con el territorio desde una mayor complejidad, ¿no? Los dos son válidos. Y necesarios, Rafael, pero hemos querido introducir un tercer lenguaje que es el antropológico, porque entre otras cosas el camino, y lo ha dicho también Teresa, es una vivencia durante días, durante semanas, por tanto es una experiencia vital, ¿no? Y ahí la antropología yo creo que nos puede decir muchas cosas, ¿no? Cristina Sánchez Carretero. Muchas gracias. Ay, no tengo. Gracias, Carlos. Gracias a las organizadoras. ¿Se oye? Gracias a las organizadoras de esta mesa, al organizador. Cuando me invitaron, inmediatamente pensé en hacer este gran recorrido por la antropología del turismo, antropología del patrimonio y el proyecto de investigación, que sí que mencionaré, no te preocupes, Rebeca, de un proyecto que hicimos integral sobre el camino a Fisterra, donde aquí hay parte de los investigadores que formaron parte de él. Decidí cambiar y nombrar, titular a mi intervención, la leo, La transformación silenciosa del camino de Santiago. Uso la metáfora, y me paso de la antropología a la filosofía, de François Julien. Julien tiene un libro que se llama Las transformaciones silenciosas, donde bueno, se plantea algo inconmensurable, se plantea intentar pensar lo no pensado. Y dice, una de las cosas que menos se ha pensado y que menos herramientas tenemos, tanto empíricas como de modelos teóricos, es entender esa transformación que la vemos, la sentimos, pero de repente está aquí. Las herramientas que tenemos suelen ir a los hitos, a los datos, también a fragmentar el proceso y verlo como proceso. Él lo aplica a, por ejemplo, entender lo que es envejecer. Y de repente ese pico de conciencia de que algo ha cambiado cuando te miras al espejo y ves esas arrugas y dices, no soy la que soy, pero todo este proceso necesitamos unas herramientas muy sofisticadas para entenderlo. Entender las calles de Santiago, entender el turismo masivo y esa transformación silenciosa y ver hacia dónde queremos llevar esa transformación silenciosa, dialogando con la conferencia plenaria, me parece que es una, no deja de ser una metáfora, no es ningún marco teórico, pero interesante para hablar de lo que voy a hablar, que es de la violencia sistémica que está produciendo, en parte, la necesidad de crear unas políticas claras, patrimoniales y de turismo. Y voy a, y no para echar balones a tejados de fuera, sino al revés, a necesidad de repolitizar, voy a luego lanzarlo al final, en un sentido de no instrumentalizar políticamente, sino de pedir unas políticas muy claras de hacia dónde, qué transformación silenciosa se quiere hacer en este, en el camino de Santiago. Voy a vincularlo al proyecto de Fisterra. Cuando yo me incorporé en el INCIPID hace 8 años a coordinar la línea de antropología del patrimonio, uno de los primeros datos y dentro de una línea de antropología de las transformaciones vinculadas a la vida diaria, nos llamó la atención la falta de estudios empíricos sobre lo que se ha denominado la capacidad de carga social. Había muchas descripciones, como también Teresa ha apuntado, de qué fotografía tenemos en cada momento del Camino de Santiago. Había bastantes sobre qué es la peregrinación desde un punto de vista histórico, sobre el patrimonio vinculado al Camino de Santiago, pero el desequilibrio era
más que patente de la ausencia de los efectos que está provocando en la vida diaria de la gente que es atravesada por el camino. Pongo una anécdota para explicarlo. En un congreso de hace unos, justo cuando estábamos desarrollando ese proyecto, pedí a la gente, era un público muy grande, había mucha gente que había hecho la peregrinación, les pedí que cerraran los ojos, que pensaran nada, 30 segundos y que verbalizaran, luego fui haciendo preguntas, cualquier imagen que les viniera sobre qué es el Camino de Santiago. Prácticamente la totalidad, sobre el 90%, tenía el paisaje como elemento. Las personas que habían visualizado un peregrino, una peregrina, bajaba un poquito, como un 60%, varios repetían, había paisaje y además peregrina. Los que habían visualizado un elemento material de la simbología de la concha, cualquier cosa, bajaba un poquito más, el 30%. Pregunté, ¿quiénes han visualizado casas, lugares habitados del camino? Ahí bajó drásticamente, el 10%. Pregunté, ¿quién ha visualizado a la gente que habita esas casas, a los habitantes? Al 0%, nadie. Eso de los usuarios, pues bueno, pero es que ese mismo porcentaje, intuyo, que se sigue manteniendo sobre algo tan esencial, tan importante para la vida de todos los que estamos aquí, que es ver qué efectos está teniendo en las transformaciones silenciosas y hacia dónde lo queremos guiar. Por eso pusimos en marcha este proyecto, participó gente de historia, Manolo Vilar está en la sala presente y se encargó de la parte más histórica y escogimos el camino a Fisterra, un equipo interdisciplinario donde también una parte de sociología, Eva Parga, diseñó los indicadores para ver el impacto socioeconómico. Escogimos un tramo más pequeño, más controlado y la parte antropológica hicimos trabajo de campo en los lugares donde se iba en los lugares que son atravesados por el camino, sobre todo etnografías en Vilaserío y en Olveiroa, también un poco en Fisterra, pero sobre todo Olveiroa-Vilaserío. No voy a hablar de los datos empíricos de la parte, todo eso sí, todo está recogido en un volumen que publicamos en Springer, pero me interesa destacar los niveles. Y vuelvo a repetir el término porque llegaré al final a él, de violencia sistémica que se encuentra en este usar el espacio público, tanto rural como urbano, por un turismo masivo, que no, completamente de acuerdo, es que no tiene la culpa de nada y bienvenido sea, y las poblaciones locales. No voy a entrar en grandes teorías, pero sí mencionar dos. Ya desde los años 90, Johann Walton desarrolló sus teorías sobre la violencia. Hablaba de los actos de violencia directa, los que salen en los periódicos, por ejemplo, en el caso de Fisterra sale mucho, hace años, las luchas en la parada de los autobuses, las polémicas que había, o más recientemente, Manolo me estaba hablando de los taxistas, las luchas directamente que hay entre taxistas, esos serían casos de violencia directa, pero que son legitimados y vistos como aceptables por la sociedad, eso sería la violencia estructural. Para Žižek, empleando otras etiquetas, él habla de violencia, esos picos de violencia los llama violencia subjetiva. Eso dice, eso no es, no está ahí el origen de nada. ¿A qué llama violencia objetiva? A dos tipos. La violencia simbólica, que está encarnada en el lenguaje, y a otra que llama violencia sistémica, que es la consecuencia del funcionamiento de los sistemas económico y político en general. Lo que estoy intentando llevar, la propuesta que traigo para discutir aquí, es que las diferentes acciones que pongamos, si no tratamos de fondo, que hay una cuestión estructural que cada vez nos van a saltar más estas violencias subjetivas que llama Žižek, porque necesitamos políticas concretas que giren la transformación silenciosa de hacia dónde vamos en una dirección clara. Los planes están muy bien, pero la necesidad de la dirección y tener claros esos rumbos es también lo que a mí me gustaría traer aquí, porque la masificación del turismo vinculada al camino es uno de estos componentes de violencia sistémica y los usos de los espacios públicos lo están diciendo. Y aquí no hay malos ni buenos, no son instituciones versus sociedad, es lo que en antropología se llama el régimen patrimonial y es el régimen de turismo que tenga en cuenta
un gran pilar que es importante y está ahí, que es la lógica de mercado, y hay que tenerla en cuenta, pero también otras lógicas. Está, por ejemplo, los índices de bienestar de la población local, los índices de satisfacción de la experiencia turística, de tanto peregrinos, turigrinos, turistas, pero está, sobre todo, que solo repolitizando el camino, y con repolitizar, vuelvo a insistir, es esa creación consciente de qué transformación silenciosa se quiere provocar, entendemos que la ausencia de una política clara hace que la lógica del mercado sea la que sea la única lógica. Y eso es lo que está detrás de esta violencia sistémica. No sé si, bueno, luego tendremos tiempo para debatirlo. Creo que por muchos planes de actuación, si no focalizamos en los efectos de la población local, esas capacidades de carga social, capacidades de que en otros términos se llaman de carga ecológica, si no van aparejados por unas investigaciones que sepamos de qué estamos hablando, están produciendo los encontronazos. Y no es cuestión de limitar turismo o no limitar o hablar de la sostenibilidad en esos términos. Yo creo que es algo mucho más estructural, que por eso está muy bien que tengamos este tipo de foros de debate para ver qué herramientas de planificación, pero a largo plazo. Las transformaciones son silenciosas y a largo plazo, pero a ver hacia dónde queremos, entre todos, rompiendo estas dicotomías maniqueas, construir ese futuro de turismo y patrimonio. Y ya, creo que es unos 10 minutos, ¿no? Solo una... Ah, ya llevamos 15. Bueno, pues... No, solo la frase, una cosita final. El problema no son los turistas, sino esta situación de violencia sistémica que se crea cuando las dinámicas, y hay empleo no caníbal, sino depredadoras del mercado, son la única fuerza ante una ausencia de política, y ya está. Gracias. Bueno, ya ven que hay otros lenguajes también. El problema es que esa población afectada por el paso del camino es la población concentrada en las villas, fundamentalmente, porque la población del rural, que ha sido estructurada por el paso de los caminos, no solamente los de Santiago, sino todos los caminos, pues ya prácticamente no queda, ¿no? O es gente mayor o es gente que va a migrar a las villas o a las ciudades, ¿no? Bueno, la última intervención es de Juan Antonio Naveira, de la Dirección General de Patrimonio Cultural. Mira, Juan Antonio. Tómate, estás al micro. Bueno, hola, boa tarde. Eu casi máis que agradecer identificar as responsables de que eu este aquí, porque non estou ao nivel do resto dos meus compañeiros de mesa. E o que eu vou falar é basicamente propositivo, un pouco relacionado estritamente co termo do título do debate, que é Turismo e Patrimonio Mundial, non? Nese sentido, o que quería transmitir son unhas pinceladas, unhas ideas de como o asunto do turismo está identificado nas figuras, nas ferramentas de xestión, nas instruccións doutrinais, nas recomendacións que principalmente dende o Centro de Patrimonio Mundial se refiren ao uso do turismo en relación ás figuras de patrimonio mundial. En calquera caso, como se ten falado, e se quere falar dos procesos de delimitación ou das cuestións máis estrictamente da responsabilidade da Dirección Xeral de Patrimonio e de identificación do patrimonio cultural, do territorio histórico dos Camiños de Santiago, neste caso, delimitación e tal, pois durante o debate calquera cosa que poida xordir, pois encantado de falar deso. Básicamente, indicar que o tema do patrimonio, do turismo no patrimonio mundial está desde antes de que exista a figura de protección do patrimonio mundial. Russell Train, que é fundador do WWF no seu momento, e pai en parte da convención, se identificaba nos anos 60 que cando se traballaba na figura de distinción do patrimonio mundial
que as consecuencias que podía ter a identificación de destinos tipo 5 estrellas, como podía ser esta consecuencia da relevancia que dá a figura de protección de patrimonio mundial, sobre os propios bens, sobre todo cando a intención primeira desta figura de patrimonio mundial era preservación do patrimonio cultural e natural. Entendían a preservación na idea máis clásica de preservación, o sea, identificación, por así decirlo, experta ou de alto nivel científico, identificación dun valor e posta de medidas para executar a través da xestión dos gobernos, dos estados, desas medidas de protección. Obviamente, todos os procesos, e tamén este, pois se vai sendo superado pola realidade, ou ten as virtudes, que eu creo que as ten, as figuras de patrimonio mundial, as virtudes de irse adaptando. Agradezo tamén estar de último, porque me sirve un pouco tamén de contextualizar, é unha posición de ventaxa, e indicar que nos manuais de xestión da UNESCO ao efecto do patrimonio mundial, precisamente unha das conclusións recentes de 2014 é que hai que recuperar a acción política na xestión do patrimonio. E entendida a acción política, sobre todo en cartas sustentables de turismo e tal, entendida que efectivamente ten unha carga peyorativa, unha carga de denostación relacionada pois co peor da política, por así decirlo todo agora, pero a política é precisamente a ferramenta que pode dar lugar a todas as persoas implicadas no proceso. Non? Os cambios que hai cando se declarou ou cando se inclúe na lista indicativa do Patrimonio Mundial o Camiño de Santiago, un expediente do Camiño de Santiago, como foi un expediente de Patrimonio Mundial, como foi o caso do Camiño de Santiago, pois acada a máxima distinción cunha documentación ou con uns compromisos, por así decirlo, que hoxe en día non lle permitiría acada esa distinción, vale? Hoxe por hoxe, xa desde 2005 principalmente, se require unha serie de compromisos firmes, pero tamén se require unha planificación. Entendo que esa planificación ten que ser moi exhaustiva, moi a longo prazo, e moi comprensiva de todos os factores de importancia. Pero é certo que cando empeza a planificación, empeza desde aspectos basicamente técnicos, cando se ven entendendo que un novo plan de xestión ten que derivar máis, sobre todo así se di repetidamente, identifica hacia as comunidades indígenas ou as comunidades locais, non? Chamanlles indígenas nos documentos, vale? Pero esa participación non é meramente, precisamente, como podemos entender así coloquialmente, indígena, como entendendo ese sentido paternalista no que o técnico vai enseñar o indígena que o que él quere, non? O contrario, non? Pero se procura incorporalo, pero se procura a efectos de que se aclaren cales son as súas necesidades ou as súas perspectivas. O turismo en sí mesmo, así o entenden nos documentos, por exemplo, nas presentacións dos programas marcos que financia o Centro de Patrimonio Mundial acerca de facer experiencias piloto, de turismo sustentable, etc., se fai mención a un dito que é bastante comprensible, que o turismo sería como o lume, non? O lume sirve para facer unha sopa, pero tamén sirve para queimar unha casa. Entón, nese sentido, o turismo é. Quero dicir, o turismo é, e o turismo que temos é que sexa en relación a unha cuestión de que sexa útil ou non destructivo. Non? E o turismo está reconocido como unha das mellores, ou unha das mellores ferramentas para mellorar ou para fomentar a convivencia. Non? Porque un turista ou unha persoa que fai turismo, porque o turismo é un feito, ou entendido por usar unha palabra, non? A persoa, o visitante, o que está no lugar, en principio, con esa actitude, vai predisposta a entender o sitio no que está. Nese sentido, o patrimonio, as recomendacións, as ferramentas de xestión de patrimonio mundial insisten moito en que se faga o esforzo desde as comunidades locais, e certamente teñen deberes as comunidades locais, en explicitar que o que queren, crear un recurso interpretativo de que o que queren amosar, porque eso sería o que coincide coa autenticidade.
O patrimonio mundial, entendido como tal, se basea en poucos principios que básicamente son unha serie de criterios que creo que se teñen transformado desde o ano 72 unha única vez, se teñen adaptado, que son básicamente unha serie de criterios culturais, unha serie de criterios naturais de excepcionalidade, que pretenden acreditar un valor universal excepcional. É dicir, hai unha selección, é dicir, de todos os fenómenos, todo é patrimonio, efectivamente, pero patrimonio mundial só pode ser aquel que reúnan unha serie de criterios excepcionais. Como se acredita a conservación dese valor universal excepcional? A través de dous conceptos, que son a autenticidade e a integridade. Os propios conceptos de autenticidade e integridade van variando desde a creación da carta e a día de hoxe, pois probablemente non son os mesmos cos que se identifican. No principio, os bens que entran nesa lista. E recentemente en termos absolutos da vixencia da convención, ademais destas cuestións, está o manexo, o management, o plan de xestión, a xestión, a implicación dos sectores nesto. Eu traía unha serie de notas que casi as reservo para o debate, pero basicamente indicar que a pesar de todo isto, a pesar do concepto de turismo, pues no 2014, cando se presentan as estrategias de turismo sustentable no ámbito do patrimonio mundial, o propio director do Centro do Patrimonio Mundial identifica este fenómeno do turismo masivo, chamémoslo así, ou da ameaza da capacidade do número, a cuestión cuantitativa do turismo, como dun crecemento portentoso que era un desenlace inesperado de consecuencias trascendentais. Bueno, eu dubido que ese enlace fora tan inesperado e, desde logo, non parece a vista incluso dos propios pasos que dera o Centro de Patrimonio Mundial. Pero é certo que, neste aspecto, a figura de patrimonio mundial exixe unha certa serie de compromisos na preservación, eso é o clásico, pero tamén na apreciación. É dicir, cal é a experiencia que dun ben do patrimonio mundial leva tanto o visitante como a apreciación que a propia comunidade que o sostén ten del mismo e do seu lugar nel, non? É dicir, non é solo o sitio, non é solo a medida, digamos, coercitiva da cumplimento dunha ordenanza, dun criterio de intervención concreto, sino tamén é a cuestión da apreciación. E o asunto, pois, probablemente necesite da non tanto dun deixar ser, sino dunha actividade, bueno, dunha posición activa, non? E iso, ás veces, pois, establece facer medidas. As medidas en sí mesmas ou a actividade da administración non ten por que ser coercitiva, é dicir, pode ser propositiva, pode ser colaborativa. O que sí se di claramente é que hai moitos factores en xogo, os patrimoniais, os turísticos, os económicos, as propias cuestións identitarias, as propias cuestións de apreciación persoal, pero que a forma máis eficaz, ao final, é crear o que agora é un termo que se usa bastante, que o empoderamento, os manuais de xestión falan de fortalecer, de fornecer as comunidades, fornecer de ferramentas para participar eficaces. Básicamente esa é a cuestión. Bueno, eu só quería, establecer esta posición. É dicir, a posición de patrimonio, normalmente, a Dirección Xeral de Patrimonio, está moi orientada, está tan orientada desde a súa estrutura orgánica, as competencias estatutarias, etc., as leis de patrimonio e tal, orientada a preservar unha condición en función dos valores, e probablemente o maior reto sea ser flexibles ou ser capaces de tamén entender que eses valores evolucionan. Eses valores de apreciación evolucionan, ou senón que hai que forzar a que evolucionen e que se adapten a cales son os desexos, cales son as vontades, cales son as necesidades identitarias que teñen tanto as comunidades locais como os potenciais visitantes turismo, se xa masivo ou non masivo. Xa o número, pois, é orientable, hai ferramentas, hai moitas experiencias en moitos sitios, algunhas están demostrándose eficaces, outras estánse demostrando ineficaces, pero é a cuestión de control dese fluxo. Pero o problema non é tanto o volumen dese fluxo,
como de crear as ferramentas para que poder facelo coherente, poderlo facer útil, non poderlo facer para que entara a sopa e non para, para queimar a casa. Eu simplemente quería facer este tipo de proposiciones, desde logo, pois, responder a calquera cuestión relativa xa a máis cousas concretas da identificación, do, do procedemento, etc. ¿No? Muchas gracias, Juan. Bueno, esos valores de autenticidad e integridad de los que hablaba ahora Juan implican unos condicionantes, no solamente para la declaración del bien como patrimonio de la humanidad, sino después para la gestión posterior, ¿no? Y hemos puesto, en este caso, el ejemplo de los Caminos de Santiago, ¿no? O como habló Alessandra también del tema de Guimarães, ¿no? Pero tuvimos una jornada también hace 2 o 3 años, también participó Manuel Chaín, que le llamamos para todo, en donde hablamos que el patrimonio de los caminos históricos en Galicia es mucho más amplio que los Caminos de Santiago. Hace 3 semanas, que también participaste, celebramos aquí un encuentro sobre las vías romanas y yo creo que la labor, digamos, turística relacionada con la promoción de los caminos, a mí me parece que no habría que centrarse exclusivamente en los Caminos de Santiago, sino que el territorio de Galicia, que hemos dicho que se ha estructurado fundamentalmente el paisaje de los caminos, tiene enormes posibilidades de promoción también de otros caminos que van más allá de los Caminos de Santiago. Bueno, eso es muy importante. Claro. Eso es muy importante en cuanto a la inflación que hay en estos momentos de que todo el mundo quiere tener Caminos de Santiago. Todo el mundo quiere tener que por su territorio pase un Camino de Santiago y se busca cualquier resquicio documental o histórico. Y es cierto que la potenciación de cualquier otra ruta, nosotros desde Turismo Galicia, en este caso la ruta de los faros, rutas de cualquier otro tipo, son elementos que también, pueden colaborar y pueden contribuir a ese. No, lo que pasa es que yo hablo de la otra escala de los caminos. El camino tiene asociado un paisaje que son los pavimentos de tierra, que son los cerres, que es el arbolado, que es la visión paisajística también del territorio, que es la manera de adaptarse a la propia topografía, que tienen tantos valores, como toda la herencia de los caminos reales, que los caminos de Santiago. Y en Galicia hay un patrimonio tremendamente interesante también en relación a esos caminos, ¿no? Igual que ha habido una labor importante desde el año 93 de promoción de los Caminos de Santiago, creo que queda pendiente también esa promoción de esos otros caminos que tienen también un valor patrimonial y que de esta manera podremos de esa manera conservarlos y protegerlos, ¿no? Ya es verdad que la labor de la administración en ese sentido es ímproba, pero me da la impresión que hay un reto y esto lo hemos debatido también en jornadas en aquí de la sección de patrimonio del Consejo de Cultura Galega, que de forma progresiva habría que extender otros caminos que no necesariamente llegan a Santiago, porque cuando uno estudia la estructura territorial de los caminos de origen medieval, se dan cuenta que la comunicación entre las villas y las ciudades era tremendamente rica y tenía tanta densidad como las actuales carreteras. Y hoy se conserva, digamos, este patrimonio a través de la propia estructura, en muchos casos caminos, que van desapareciendo porque se van desapareciendo las márgenes o va desapareciendo también el propio pavimento. Bueno, yo creo que esta última parte de esta jornada, con la densidad que han tenido las jornadas anteriores, hará que el cansancio cunda, de alguna manera, sobre muchos de vosotros, pero si alguno quiere hacer alguna pregunta en este sentido, pues encantado, ¿no? Sí, Alessandra, si te quieres incorporar también al debate, fenomenal. Sí. ¿Le pasáis el micrófono que quería preguntar? Sí, le pasa el micrófono a él. Ya ven. Ben, bueno, moitas gracias a todos polas vosas presentacións que foron moi interesantes. Quixera facer dúas cuestións, pero antes introducir un pequeno debate que poderemos continuar un día destes, porque Rafael dixo unha frase que me gustou particularmente. Eu teño unha pequena teima, que dixeches: o camiño francés posee unha maior identidade histórica que os demais.
e esta é unha das grandes desgracias do Camiño de Santiago, o Códice Calistino. Se non houvese Códice Calistino, o Camiño francés tería unha identidade histórica máis semellante a outros camiños como o portugués, pero non o vamos a discutir agora, se queres. Bueno, eu discutiría, porque penso que históricamente o volumen de peregrinos o valor patrimonial vinculado coa peregrinación que ten o Camiño Inglés, independientemente do Códice, é moito máis significativo que no resto dos camiños. Eu penso que é indiscutible, penso. Pero bueno, podemos... O levaremos. Tamén a Idade Media... O problema é a Idade Media, non esa medievalización que temos do Camiño de Santiago que é moi intensa, non? Pero en todo caso, como isto se pode desbordar, logo discutimos. Dúas cuestións. Saliron dúas veces ou tres veces os termos autenticidade e integridade, que creo que son dous termos moi importantes. Tamén saliu o concepto de rigor. Entón, claro, eu me plantexo, desde o punto de vista dun ben cultural, porque estamos a falar sempre dun ben cultural, como encaixa a autenticidade e a integridade cun ben cultural no que se dan constantes alteracións dos trazados e incluso no propio camiño físico? Lanzo esa pregunta, non? Por exemplo, se me ocurre un caso, volvemos á medievalización, o camiño francés por Sarria non se pode practicar pola ponte histórica porque a ponte histórica agora mesmo non está utilizable, xa desde fai un tempo. E parece que o feito de que esa ponte non sexa medieval justifica que esa ponte non pertence ao camiño. Ou algo así, non? Entón, estas cuestións de autenticidade e integridade que me parecen moi complexas, eu son dos que pensa que a UNESCO non sabía onde se metía cando dixo que isto era patrimonio da humanidade. Entón, creo que aí pode haber cuestións onde podemos encontrar debates bastante complexos. E logo, o fío do que comentou o profesor Toritiño pola mañá, me plantexo unha pregunta interesante. Non, canta xente cabe no camiño? Sobre todo, canta xente cabe nos últimos 100 km do camiño francés, expresamente? E eu digo por un motivo, vimos que cando se estudiou a Catedral de Santiago, os seus fluxos, había evidentemente un problema de espacio físico. Home, o camiño ten que ver moita xente para que quede solo un metro cadrado por persona. Pero, de todas maneiras, aquí o que se fixo de alguna maneira foi intentar cambiar as circulacións dentro da catedral para que máis ou menos a xente pudese ir pasando. Pero ninguén plantexou, por exemplo, tirar o Palacio de Xelmírez para que cupese máis xente. E, sin embargo, nalgúns casos estamos vendo e acabamos de ver fotografías de que os camiños se anchean de alguna maneira para que sexan máis útiles, máis prácticos, máis accesibles ou dependendo dos distintos conceptos. Entón, quería sacar esas dúas cuestións. Non? Por un lado, a idea da autenticidade e integridade, como choca moitas veces coa realidade, e por outro, canta xente cabe no camiño. Graciñas. ¿Queréis contestar alguno? E depois iba a seguinte, simplemente terminolóxico. Efectivamente, o concepto de autenticidade e integridade varía na propia convención. De feito, houve un conflito de carácter cultural sobre o propio concepto de autenticidade, porque non para todos é o mesmo é auténtico. Hai pouco, desde a Dirección Xeral de Patrimonio, tamén se promoveu o recoñecemento dunha técnica constructiva da Capitería de Ribeira. Había dúbidas entre os propios, non tanto os carpinteiros de Ribeira, aí non había dúbidas, pero de xente posuidora de barcos, de decir, este barco que está feito agora, como vai ser, como vai ter valor cultural? Pois este, ten valor cultural porque está feito ca técnica e co proceso tradicional, non? Nese sentido, eu a propia, creo que era a Convención de Nara, me parece que identifica ou redefine o concepto de autenticidade en relación, só se contar así, en relación, por exemplo, que a autenticidade que ten un templo, os templos sintoístas, que efectivamente se están reconstruindo con novos materiais, desmontanse, reconstruíense novamente con novos materiais. Eu creo que un dos valores, pois que, o que pasa é que cando se recoñece como patrimonio mundial o Camiño de Santiago, probablemente a propia convención non estaba preparada para esa tipoloxía de B, non? E probablemente o maior índice de autenticidade está nas persoas que o fan máis que estritamente no territorio. Obviamente o territorio ten valementos patrimoniais de diferente entendo de intensidade, nivel, e cada sitio terá o seu, non? Pero o maior concepto de autenticidade entendo eu que sería o da propia peregrinación, ese valor inmaterial coas súas transformacións e a súa evolución tamén. Simplemente era... Solo por engadir unha cousinha máis, é tan así que en la Convención de 2003 de Patrimonio Inmaterial xa dedican toda unha parrafada a decir non pode ser un criterio porque cando falamos de patrimonio vivo é outro paradigma.
é outra forma... O efeito incluso non é decisible xa en todos os casos. Non, o xa que sí, completamente pertinente. En torno á segunda pregunta que planteaba Miguel, a capacidade de carga do camiño non é unha cuestión cuantitativa. Non é dividir o número de peregrinos por quilómetro ou a cuestión por estilo. É se o número de peregrinos que existe en un momento dado en un tramo, en unha etapa do camiño, garante que esa persona realiza experiencia de peregrinación. E é unha cuestión que tamén incide non é un xeito objetivo, senón en moitos casos é unha percepción subxetiva das persoas e das expectativas con que esa persona achega a experiencia da peregrinación. Entón, é un tema moi complexo, é un tema moi difícil, porque non é unha cuestión objetiva, de que te digas, bueno, se ponemos a 50 persoas cada hora, non, é garantir a experiencia da peregrinación, é garantir a experiencia, e que é a experiencia da peregrinación? Bueno, iso depende moito das expectativas de cada quen se achega ao camiño. Nos decimos ou identificamos unha serie de valores, aos que antes me referín, que xogando con eses valores, máis ou menos, sabemos que as persoas poden ter unha experiencia do que significa caminar ou que significa peregrinar neste territorio concreto que o Camiño de Santiago. Non é cuestión de números. Evidentemente, se hai 1.200 persoas facendo unha etapa, é un pouco complicado. Sí. José Antonio. Un momento, me permites. Vou falar das limitacións. Vamos a ver, a identificación, non. A identificación, o proceso de identificación dos camiños probablemente se fixo desde un concepto do que eu discrepo, ou en parte se fixo desde un concepto do que eu discrepo, que é ese valor inmaterial do camiño como lugar de paso, de peregrinase, distinto do camiño, soporte físico, polo que históricamente se transitaba. Esa cuestión, eu non podo concordar con que unha delimitación que non recoñece como camiño o camiño histórico identificado, documentado, coñecido, responda a criterios de autenticidade. Podo entender que naqueles estreitos onde o camiño histórico, o camiño físico, o camiño transitado non se conserva, desapareceu, non se coñece a traza, sexa necesario resolver a continuidade do camiño e da peregrinación e iso requira recoñecer como camiño tramos que permitan esa continuidade que non podemos documentar a súa autenticidade. E tamén podo entender que, máis alá do camiño histórico, camiño físico, camiño de Santiago, se recoñezan outros itinerarios para o tránsito de peregrinos ou para o tránsito de turistas ou para a utilidade que conveña, e porque son máis bonitos, máis atractivos, máis fáciles, máis accesibles, pero esos non son o Camiño de Santiago, cando existe o Camiño físico histórico. Entón, esa é unha crítica, unha discrepancia respecto das delimitacións, donde, nalgúns casos, se recoñece, se identifica o Camiño histórico, auténtico, como un ben protexido, pero non como Camiño de Santiago, porque ese queda protexido, queda incorporado ao territorio histórico, pero o Camiño de Santiago é un escenario diferente de ese. Son dous conceptos de autenticidade ou dúas concepcións da autenticidade dun ben patrimonial diferentes. Ou do valor patrimonial do Camiño de Santiago. Un é a do Camiño histórico, Camiño físico, e outro é a de un ben no que prima o valor imaterial do tránsito, do percorrido ao longo dun territorio onde non importa tanto por onde vas como o feito de ir. Bueno, é un debate central. É un debate. Un debate central e, ademais, non, eu non queria dicir nada, excepto que eu creo que está grabado, porque todas as xornadas las tenemos grabadas e foi o tema central de unha xornada que dedicamos aos camiños históricos. Por tanto, a pregunta que tú haces é moi importante porque a Administración tiene que tomar unha decisión en ese sentido. Creo que había outra palabra. Só indicar que a Administración tomou esa decisión, as delimitacións, é verdad que se fundamentaron basicamente nese criterio, é verdad que ese criterio está defendido tamén
no ámbito do Consejo Jacobeo, en determinadas determinacións de identificación de diferentes naturezas de tramo e a prioridade de facer a continuidade do propio tránsito. Que eso, baixo meu criterio, non empece que haxa identificación estrita de todos os trazados históricos tamén. E é probable que sexa un requerimento, unha experiencia a aprender para novas delimitacións, de que nese ámbito do territorio histórico hai unha complexa rede, que é ese sustrato da estrutura, da propiedade, da paisaxe que aprendemos, non? Que se deba recoñecer tamén. Con independencia de que, efectivamente, ademais ten outro tipo de trascendencias. E simplemente indicar que nos procesos de delimitación, que non foron especialmente... tuveron as súas complexidades, tuveron as súas procesos, pero, por exemplo, as maiores ou as máis radicais violencias producidas en torno á selección de un ou outro tramo se produciron estritamente en ámbitos que eran unha ou outra rúa cando ningunha das dúas probablemente tuvera unha natureza histórica, sino que a realidade era que a un supoñía o paso do peregrino por diante e a outra non, ¿no? Entón, eso é unha realidade tamén, eso é unha realidade do ben que hai que traballar, ¿no? E tamén ten a súa importancia. É dicir, esa decisión administrativa tamén ten a súa trascendencia e tamén, pois, probablemente haxa que darse máis tempo neses procesos e procurar que esas sensibilidades se manifiesten todo o necesario para poder tomar decisións pois, máis equitativas. Sí, hola, moi buenas tardes e felicitaros a todos por a calidad de la jornada, que é magnífica. Rafael, esta pregunta va para ti, lo siento, va para ti. Mira, alguien lo dijo antes por ahí, estamos en el país del monocultivo, ¿no? En lo forestal, monocultivo de eucalipto, y en el turismo, monocultivo de algo que empezamos a llamar, sobre todo fuera de Galicia, se está empezando a llamar el camino todo a 100. Camino todo a 100. Y no solamente por lo que has mencionado antes de Sarria, que es el 25%, desde luego va a ser bastante más, pero sabemos el camino de Ferrol es mucho más. Desde tú en el camino portugués, el porcentaje seguro que es mucho más de ese 25. Y entonces estamos que un fenómeno universal, como es el camino de Santiago, se está reduciendo no a Galicia, sino a una parte de Galicia. Y eso fuera de Galicia se está percibiendo de una manera peligrosa. Y creemos que no es inteligente para nosotros, para Galicia, de alguna manera que ese concepto se asiente. ¿Sois conscientes de esto? Esa es la pregunta. Es un debate que está ahí y que en el plan director se planteó y lo planteamos. El tema de dónde, que sabes que por otro lado no es ajeno a nosotros o en parte a la gestión que se realiza. Está en relación con los 100 kilómetros que se exigen para la obtención de la Compostela. ¿O no? ¿Alguna responsabilidad de ingeniería, por favor? No, ¿cuál tenemos? La promoción que se está realizando en estos momentos de los caminos, aparte de ser muy, muy reducida, la gran promoción se realizó en años pasados, en estos momentos la promoción que se hace no es los valores económicos que se meten en eso, son muy reducidos. La promoción, nosotros no estamos promocionando los 100 kilómetros en ningún caso, promocionamos los caminos. Promocionamos los caminos, no promocionamos los 100 kilómetros. No me digas. Nosotros, después, en segundo lugar, por ámbitos competenciales tenemos que promocionar, y eso es uno de los problemas más graves que tiene el Camino de Santiago, tenemos que promocionar el ámbito Galicia. El problema del Camino de Santiago en este momento es que un camino que es unitario para los peregrinos lo tenemos compartimentado por cuestiones administrativas, y no es si realiza una promoción de todo lo que es el camino en su integridad, sino que Galicia promociona por su lado, Castilla y León por su lado, el otro por su lado. Yo creo que en ese sentido no. Nosotros estamos promocionando el camino en general y no estamos en ningún caso defendiendo los 100 kilómetros, en absoluto. Tú no me puedes decir casos concretos en que lo hagamos, que creo que no lo estamos haciendo. Sí, Luis. Venga. Rafael, sí, para ti también. Sí, no, é que é verdade. A saturación do Camiño de Santiago de Sarria a Compostela, os 100 kilómetros, é escandalosa. Sí. Está deteriorando moitísimo a imaxe do país. Sí. Provoca constantes escándalos nos albergues, con colas interminables, malos modos en todos sitios, a veciñanza está farta. Entón, todo isto que se está vendendo
se malvende aí. Entón, hai alternativas que se fixo, a propia FIC, sabes perfectamente que fixo unha alternativa moi estudiada, moi valorada, moi rigorosa, sobre os 300 kilómetros, que abranguía tamén a outras comunidades autónomas. Xa sei que me vas decir que o de tema do cabildo e está, pero algo ten que ver a administración autonómica. Bueno, está que... deteriorando moitísimo a imaxe de Galicia. É o risco máis grave que temos do Camiño de Santiago. E hai que tomar medidas inmediatamente, porque isto é unha onda que nos está invadindo dun xeito lamentable. Podes ver nas estadísticas que estamos con menos peregrinos no Camiño Francés, por exemplo, que no ano 2010. Cando está crecendo, medrando todo o resto dos camiños. Algo se está facendo. Outra cosa, insisto, en moitos casos é a percepción que temos desa situación, que é distinto. Pero as números estadísticos, os biches, non está... non, o Camiño Francés está reducindo a súa porcentaxe, está reducindo en números. Algo se está facendo. É moi complicado. Non é... Eu penso que incluso cos 300 kilómetros non vamos a modificar eso, ¿eh? Non vamos a modificar eso. Estamos diversificando. O peso do Camiño Francés pasa dun 75, casi 80% dos peregrinos, a en este momento representar un 60%. Perdón, creo que sí, que é evidente. Que o peso do Camiño Francés... Non, é o re. Estamos trasladando o problema ao resto dos camiños. É que a única alternativa é diversificación. É insistir e garantizar. Falaba antes Teresa... asunto que promociona é un recurso turístico, que é o Camiño de Santiago, que é o territorio. O que se trata, o labor que temos, e iso que sí que é importante, e unha dos grandes retos que temos, é que os produtos que se realizan por parte dos distintos axentes en torno a ese recurso, sean unhos produtos que garantan, estou insistindo neste sentido, que garantan a calidad da peregrinación e non se convirtan nunha cosa que deturpe o que é a peregrinación. Es o grande reto que temos. ¿Quién estableció esos 100 kilómetros? Os 100 kilómetros se estableceron no ano 1977 nunha asamblea celebrada en Jaca, hai agora 30 anos, e un acordo levado adiante entre a Catedral de Santiago, os colectivos de amigos do Camiño de Santiago que estaba en aquel momento, e algún representante da administración que asistira a aquela asamblea en Jaca no ano 1977. Foi cando se estableceu... 87, sí, 87. Hai agora 30 anos, foi en setembro do ano 87, hai agora 30 anos. En ese momento foi cando se estableceu a credencial do peregrino co selado da credencial e os 100 kilómetros para a recepción da Compostela. Foi un acordo que se adoptou en aquel momento por parte do, bueno, pues, aquela reunión de Jaca e da que estamos todavía hoxe, bueno, pois, pues, eu entendo. Entendo, e a mí me fai pensar bastante o tema da reflexión que fixo a FIC sobre os 300 kilómetros. Non é desbotala e porque non, ten que seguir sendo 100 kilómetros. Non, en algún sentido, favorecería máis a Galicia. Abrirías máis o percorrido en certo sentido, non? O que pasa en el Cebreiro, por lo menos. Eso, outras personas nos están dicindo, recibimos algunha outra suxerencia en ese sentido, que partan desde os límites de Galicia. A mí non me parece tampouco razonable en ese sentido, ¿no? Ahí, había outra pregunta aí al fondo. Terminamos ya ahora enseguida. Pois sí, moitas grazas aos membros da mesa de debate. Eu quería engadir unha cuestión. O estado da cuestión refírese ao seguinte: como se pode promocionar, defender e promover o camiño e o patrimonio se non existen políticas eficaces en materia medioambiental, de incendios forestales e o tema do mantemento e o traballo forestal todo o ano nos sitios do camiño e fora do camiño? Moitas grazas. Bueno, Teresa, eu teño claro, ten que haber unha xestión integral do territorio, o sea, non se pode asociar a xestión forestal, da xestión agrícola, da política demográfica, da xestión turística, da protección do patrimonio. Non, cada cousa non vai por seu lado e cada política responde ou sigue unhas pautas, uns criterios, ten que haber unha visión global.
e o tema da paisaxe e a xestión forestal e a paisaxe cultural están directamente relacionados e a paisaxe, a paisaxe cultural e o patrimonio e o camiño e a xestión de ordenamento do territorio. Entón, mentras non se consiga esa visión global e esa integración de todas as políticas en uns obxectivos que eu creo que desde un punto de vista deben ser a creación de novas paisaxes que partan da transformación da paisaxe herdada, non de arrasar a paisaxe herdada e crear outro territorio, mentras non se cree unha política global orientada nesa dirección, pois eu dubido que se poida ter resultados. Solo un apunte dunha para Teresa dun planteamento moito máis xeral ou moito máis de políticas xerais, eu falo dun planteamento máis concreto, precisamente no unha das medidas que establece o Plan Director Estratégico do Camiño de Santiago, a creación dunha comisión interdepartamental dentro da Xunta para coordinar as distintas políticas que as distintas consellerías levan adiante en relación ao Camiño de Santiago, porque moitas veces é unha das cuestións que detectaba das debilidades que detectaba o Plan Director precisamente era a non coordinación de distintas políticas que afectan o ámbito do camiño. Máis concreta en relación ao plantexamento xeral que facía Teresa. A Lisandra, que te hemos hecho subir aquí, e, bueno, o tema que contaste é un bon debate, pero como están estes temas en Portugal, concretamente con o camiño portugués? Non sei se non lo conoces, non? Claro. Bueno, pues nada. Tú, Rebeca. Ah, tú, Antón. Antón ha levantado también la mano, venga. Y tú también, sí. Venga, ¿por qué empezamos? Por ti. Venga. Rebeca, venga. Rebeca, que era la que llevaba más tiempo. Bueno, eu moi breve porque o día de hoxe xa se está facendo longo. Unha mini reflexión, unha pregunta para Rafael e outra para Cristina. A mini reflexión é que cando nos plantexamos facer as xornadas, intentamos seleccionar distintos elementos patrimoniais aos que afecta o turismo e aos que afecta o turismo de masas, como estamos vendo o caso especial de Santiago. Pero no caso do camiño, a min gustábame o que plantexaba antes Teresa, porque é a idea que eu teño tamén, o camiño de Santiago non o podemos esquecer. En primeiro lugar, é unha idea que fructificou hai moito tempo e que acabou fusilizándose no territorio e construindo o propio territorio. Entón, por unha parte, como elemento patrimonial, temos un elemento físico, pero logo temos un elemento inmaterial, esa era a importancia de traer o camiño, non só como elemento a proteger desde o punto de vista físico, senón tamén desde o punto de vista da súa inmaterialidade. Nese sentido, concordo un pouco con Alexandra, a mí me dá medo cando se declara algo patrimonio da humanidade, porque ao final se acaba fosilizando, en certo modo, e o camiño é un elemento que está vivo, ou igual que unha cidade, e de feito a súa historia é unha historia de transformación, de crecemento, de ampliación, e posiblemente seguirá crecendo. Por lo tanto, creo que non podemos limitar esa transformación, ¿no? E, en ese sentido, a pregunta, Rafael, xa comentaches que hai distintos mecanismos dentro da propia consellería para actuar de maneira conxunta entre as administracións, pero que pasa máis alá de Galicia? É dicir, o camiño non remata aquí. Como se xestionan esas políticas con respecto ao camiño fora de Galicia, fora da nosa comunidade autónoma, e, por suposto, tamén a nivel internacional. Con respecto a Cristina, porque me parece que nos estamos esquecendo da outra parte, non? E a túa intervención iba un pouco nesa liña. Falamos moito de políticas patrimoniais, de políticas turísticas, etcétera, etcétera, pero, sobre todo, os primeiros afectados polo turismo e pola afección que o turismo produce sobre os elementos que non sancionamos como patrimonio, como sociedade, son a veciñanza, os cidadáns e as cidadanas. Entón, no caso do vosso estudio,
cale a percepción, que eso non o comentaches, que nos lugares onde fixeche de so estudio antropolóxico, in situ, ten a xente do camiño, é dicir, o consideran como algo positivo, non o é, como cale a percepción do outro lado? En relación a preguntas que facía sobre a xestión do camiño fora de Galicia, un pouco en xeral, bueno, Juan pues, tamén conoce... Sí, o Consejo Jacobeo é un órgano de coordinación entre o Ministerio de Cultura e as distintas comunidades autónomas, en principio todas as afectadas ou as implicadas na xestión dos camiños como patrimonio mundial, máis Cataluña que está en este momento, e como todos os órganos ao estar coas competencias transferidas completamente, tanto en materia de patrimonio como en materia de turismo, únicamente unha labor de coordinación que realiza. Despois, nos ámbitos nas distintas comunidades autónomas, en xeral, hai a diferencia tamén como en Galicia, dunha xestión compartida entre ámbito patrimonial e ámbito turístico. En xeral, eu creo que xa prácticamente en todas non existe esta diferencia. Existe, por tanto, ahora si somos capaces de ponernos de acuerdo para todo el tema de la sindicalización, ya marcaremos un fito. Hay grupos de trabajo estructurados, sí, por sindicalización. Básicamente hay otro que eleva todo el tema de patrimonio mundial. Era más asistiendo a candidatura. Y eso pues, está trabajando a nivel de España. A nivel internacional, por la experiencia que tenemos en la federación, en xeral, o único interés é fundamentalmente o aproveitamento turístico e de identidade cultural, ¿no? Son fundamentalmente os dos valores cos que se traballa. Evidentemente, non é a mesma dimensión do fenómeno da peregrinación que pode existir en calquer territorio da península que o que existe, o que sei, o, pues, en Francia ou en Alemania ou non digamos os culturales, sí, que con que traballamos, pero bueno, como insistí, como decía antes, un pouco na política do Instituto de Itinerarios Culturales é un elemento que busca a cohesión da identidade europea, que busca a posta en valor do territorio, que busca, por tanto, un aproveitamento turístico dese patrimonio dese territorio ligado. Pero, bueno, son outros niveles de xestión. Non existe unha protección jurídica en ningún lugar sobre estes elementos como elementos vinculados ao Camino de Santiago. Si poden ter unha protección en cuanto que forman parte, bueno, por hágase en Francia. Sabes tamén que hai unha diferenciación no caso da Declaración de Patrimonio Mundial entre o que se trata de España e Francia. En España está declarada como patrimonio mundial o camiño, o propio camiño, con unhos bens asociados a ese camiño. No caso de Francia son, creo que, 68 bens os declarados como patrimonio mundial ben camiño de Santiago e únicamente 7 pequenos tramos que suman, creo que son 130 kilómetros, sobre todo no camiño de Lepuy, que son os declarados como ben patrimonio mundial. Mesmo en ese sentido, a declaración da UNESCO completamente distinta. Ainda que unha ampliación do ben, a ampliación que se realizou en Francia é completamente distinta a declaración que existe en España. Cristina, e logo así, dos intervenciones. Rápidamente, a cuestión de estudios da percepción é moi diversa, como a mesma sociedade. Dependía moito as persoas tiñan un beneficio económico ou non, o que se viu que os impactos precisamente por os picos non eran estables ao longo do tempo en estos lugares fora dos grandes núcleos das grandes vilas, entón que non son tantas as persoas, era un suplemento que ayudaba a chegar ao fin de mes para todas esas persoas, era a idea era moi moi positiva. E logo en outro lado do espectro, ten unha frase que se repetía, a protección e a destrucción do camiño. Isto, pues, desde o punto de vista patrimonial, tamén é preocupante porque indica a percepción non só dos peregrinos, sino das medidas que se fan. Por exemplo, que xa se comentará antes, ¿no? Que camiños que se están convertendo en pistas, porque o diñeiro va e beneficia, bueno, pues se pode pasar o coche e outras cosas. Por unha parte, eso, e por outra, a saturación.
si no ten un beneficio directamente económico, sí que hay un xiro entre os ata os anos 2010 o así, donde os picos non eran tan, tan drásticos, pero agora, as pequenas poboacións duplican e moitas veces triplican a súa propia número de habitantes por cada noite. E iso non é recibido unha desestructuración grande. O sea, saturación tal, pero tamén moita xente moi, moi conforme, por suposto. Bueno, querín escoitar antes unha especie de proposta ou análise de que o camiño se está autorregulando. Ou sexa, que se está masificado un itinerario, hai máis. A min isto lembroume un pouco o conto dos tres porquiños, non? O que pasa é que aquí en vez de tres casiñas, temos oito camiños. Entón ven o lobo e sempre hai outra casa máis forte, máis rexa, a que fuxir. E neste caso aínda hai máis, non sei, de tixolo, de pedra, de titanio. O caso é que é un conto moral para nenos, pero cun fondo moi duro, non? Hai que ser previsores. Cando se lleven as orellas ao lobo, que eu podería dicir que llevemos as orellas a unha certa crise, porque estamos vislumbrando, a miña hipótese é que estamos entrando, o camiño está entrando en crise. E está entrando en crise porque entrou nunha dinámica turística e o que tiña un valor tradicional que lle aportaban os propios peregrinos coa súa experiencia, o entrar nas dinámicas de consumo, de producción, de consumo, de produto turístico, entra na dinámica dos ciclos e das modas. E as modas, xa se sabe o que pasa. Veñen e van. O que un día é un éxito, o día seguinte aparecen outros destinos e se acabou. E respecto á cuestión da revolución silenciosa, a mí dá a sensación de que é unha revolución bastante ruidosa. Bastante ruidosa. Basta con entrar en internet. Bueno, eu fago o camiño dende hai 33 anos e, ademais, vivo o pé do camiño, todos os anos. E vivo o pé do camiño e falo prácticamente a diario con peregrinos que me van contando a súa experiencia. E moitos deles son peregrinos que recuncan no camiño, que non é a primeira vez que o fan e xa teñen unha certa perspectiva de análise do que están vendo respecto a outras experiencias pretéritas. Entón, un entra no foro de peregrinos estadounidense que ten 20.000 persoas registradas, é o foro máis grande que hai de peregrinos a nivel mundial actualmente, ou entra na páxina do principal prescriptor que hai hoxendía a nivel divulgativa, que é John Brierley, e veo que se di ali, lee as preguntas e as respostas, e hoxendía o camiño francés, sobre todo en Galicia, está anatematizado. É unha especie de inferno para os peregrinos. Non vayas, vai o camiño norte, vai o primitivo, vai a calquera, pero non vayas o camiño francés. Por qué? Porque está cheo de xente. Entón, a violencia que dicías antes, eu non creo que sexa tanto entre os veciños que viven a beira do camiño e os peregrinos, senón, o cal aínda me parece moito máis grave, entre os propios peregrinos. Porque os peregrinos, cando deixan de ser compañeiros para se converter en competidores, aí se destrozou por completo a masia do camiño, porque é un dos principais valores do camiño, a fraternidade entre os peregrinos, a compartir as experiencias, etc. Aí o deixo para reflexión. Querías preguntar tú tamén, sí. Venga. De todas maneras, Antón, esa masificación que efectivamente existe, e esa crisis es estacional, porque si haces el camino francés en invierno, en noviembre, o en enero, o en febrero, es una maravilla. Digamos que hay una diversificación. Bueno, bueno, es que la experiencia vital es más interesante cuando la haces con lluvia que con sol. Es decir, a mí me parece que está concentrado en unas épocas del año, pero la verdadera experiencia es la del riesgo, la del peligro. El peligro es el tiempo también, ¿no? Bueno, hay la diversificación que decía Rafael por otros caminos, pero también hay la alternativa de la estacionalidad de otras épocas, ¿no? Perdona, tú querías preguntar, ¿eh? Bueno,
enhorabuena por esta mesa redonda también, porque estamos aquí con unas interesantísimo, ¿no? Estamos, bueno, eu polo menos estou aprendendo moito. Eu non sei se era unha reflexión, pero bueno, como xa pregunto, Rebeca comentou algo do que eu tiña pensado preguntar tamén, e a última intervención pois sobre identidade, non sei se ten moito sentido. Eu quería que me como antes nas vosas intervencións, xa non sei se decir Rafael, Teresa, Cristina, Juan tamén, Alexandra, porque todos, de algún xeito, falastedes da identidade, non? E por eso eu, pola mañan, tamén preguntei sobre esa identidade. Parece que hai dous tipos de identidade, non? Un dos valores do camiño, esa identidade cultural, ese símbolo, bueno, esa espiritualidade, e é moi importante, pero esa é unha identidade, e outra é a identidade cultural que de algún xeito tamén se intenta preservar neses grupos de traballo. Non sei moi ben se se refire á poboación local, é dicir, a experiencia do camiño, é interesante tamén por esa experiencia en relación co territorio ou coas xentes do territorio. Porque, é dicir, non sei se é somente, o sea, transitar por un lugar e estar unhas horas unha experiencia coas xentes do territorio que se poda valorar ou non, e nese sentido interesábame preguntarvos tamén si, bueno, primeiro eso, que entendedes por esa identidade cultural, que é un dos valores que se intenta preservar, non? No camiño, nos camiños. Por outra banda, interésame moito esa idea de transformación silenciosa e de violencia tamén nas poboacións. Entonces, nese sentido, tamén quería saber si neses grupos de traballo que se teñen para as delimitacións, para os procesos de delimitación e toma de decisións administrativas, se integran tamén e se introducen as opinións e, digamos, os datos recabados de traballos ou de estudios, por exemplo, como os que fixo Cristina no Camiño de Fisterra, en relación ás poboacións locais, porque eso está tamén directamente relacionado co que quería tamén preguntarvos. É dicir, Juan falou de que é necesario fornecer de ferramentas para participar, ferramentas eficaces para participación á sociedade, e entón, nese sentido, pregunto-vos, cales serían, primeiro, participa a sociedade, temos estudios e datos do que é esa identidade cultural da poboación da sociedade, etc. E cal é esa apreciación da poboación local? Cales serían, se ese é un reto, que pensades vos, cales serían esas ferramentas para participar, esas ferramentas eficaces para participar a sociedade? E noutro sentido tamén, un pouco no que decía, que Cristina comentou, hacia onde deberían de, con todo que falamos hoxe, pola mañán e agora tamén, hacia onde deberían de orientarse esas políticas concretas que cambien esa dirección, ¿no? Un pouco que falaba, hacia onde imos, ¿no? Esa violencia xa nos camiños, quero dicir, ¿no? Entre os peregrinos, pero tamén esa violencia que sufre a poboación local, ¿no? Hacia onde teríamos que ir, como poderíamos cambiar esas lógicas, non? Que non sexa solo económicas e que tamén un pouco intenten incidir no benestar da poboación. Entón, bueno, son moitas preguntas, pero eu creo que entre todos un pouco podedes, desde a vosa experiencia, contestar cada un do voso ámbito, non? Incluindo a Alexandra no seu papel de arquitecta e técnico nun concello que non é galego, non? Pero bueno, moitas grazas. E empezamos con Alexandra. No, yo iba a pedir una intervención breve. ¿Quieres empezar, Alexandra, tú? No, sobre ese tema de identidad cultural. El tema de la identidad cultural. Eu non sei moito ben
como é que dizer? Porque a questão da identidade cultural é para mim, do que eu vivenciei profissionalmente até agora, é uma coisa que é muito importante, mas sobretudo é mais importante a identidade entre todos. Então, eu estou completamente a leste, ou oeste, tanto faz, dos problemas dos caminhos de Santiago. Mas a questão que é colocada, tanto faz sobre os caminhos de Santiago como sobre o Boiro ou sobre outra coisa qualquer. Ou sobre... Eu acho que a autenticidade é uma coisa que não é estática, é evolutiva. A autenticidade não é cristalizada, em meu entender. É uma coisa que continua a história da sua vida, a história da vida de que seja de um lugar, seja de um imaterial, seja de que seja, integrando coisas do presente, ou seja, se há outras populações, elas vão interagir com os peregrinos. Se há mudanças nas cidades. Agora, o que eu não posso, a meu ver, é substituir tudo. Tens que deixar o âmago, que é muito difícil de descobrir, mas tens que deixar o âmago da coisa, que pode ser a relação entre as pessoas, que pode ser, não sei, a construção de madeira, que pode ser a terra batida, ou não sei, que seja uma espiritualidade que percorre percorre seja o que for, o convento, a pequena capela, mas é uma continuidade na história. Para mim, a identidade é uma continuidade na história, que tem as suas raízes, tem a sua história e tem o seu futuro. Sí. Bueno, que non imos entrar na complexa relación dos galegos con o noso territorio e con a nosa paisaxe cultural, porque eso nos levaría. Pero se falamos os camiños, eu creo que hai unha poboación directamente concernida polo camiño, que é aqueles que viven ao pé do camiño e que reciben beneficios de algún tipo do camiño, e que eu creo que é unha sensación que ten unha relación moito material co Camiño de Santiago, non? Eu teño a sensación, pero tampouco teño datos, de que ese intercambio cultural que se aposentou sobre o territorio ao longo dos séculos está interrumpido. A miña sensación é que non hai hoxe un intercambio entre, ou por menos dunha maneira continua e permanente, entre os peregrinos e as xentes que viven. E despois hai unha poboación no territorio dos camiños, que son aqueles que non están ao pé do camiño, que non reciben beneficios directamente, eu creo que se sinten agraviados en xeral, porque esta falta de transversalidade, o camiño é un percurso longitudinal, non? Que atravesa o territorio, pero non hai esa transversalidade. Entón, as xentes que viven no territorio histórico dos camiños consideran que eles soportan as cargas, eles deben conservar o territorio e a paisaxe para que os beneficios vayan ao punto de destino ou ás estacións, non? Entón, aí hai un conflito no sentido de que a poboación que debería, coa que se debería producir ese intercambio e esa de identidades ou de aspectos identitarios, eu creo que probablemente en gran medida rexeita o camiño porque non ten nada que ver con eles. Pasa por ali e algún, pues, ten un bar, un negocio, non sei que, entón se beneficia, pero eles
eu recordo ya nos que me decía unha xente, ustedes non queren vacas, no camiño, ¿no? Pero como non vai haber vacas, como non vai haber prados, como non vai haber bosque, es decir, si non hai todo eso no territorio, non hai vida, ¿no? Non hai xente, pero eles, para eles é un eles soportan eso, como una, viven eso como unha carga en gran medida. Pero tamén, sigo e contesto, pero tamén o camiño, porque a realidade é moi complexa, ten contribuído a fixar a poboación no territorio, ten contribuído a evitar o despoboamento rural en tantos lugares, o sea, son... é moi poliédrico todo, é moi complexo, ¿no? Porque o camiño tamén ten esas virtualidades, e ten esas ventaxas que ten que é unha aportación importante de carácter positivo, digamos así, que ten realizado. Entonces, é o mesmo que a identidade. A identidade do camiño, evidentemente, como todo, é un proceso complexo, está en evolución. Non é o mesmo a identidade do camiño, posiblemente, que había no 93, a lo mellor, que a que temos hoxe, polas transformacións sociais, por tantos elementos. Eu creo que tamén é un proceso de evolución tamén a identidade do camiño. Non podemos... A ver, valoro, xaí. A identidade do camiño está máis no que fai o camiño, no propio peregrino. Puntualmente, pois en algún monumento, ou en algún civil ou religioso, que mantén esa memoria. Pero a identidade do camiño se pode traballar. Desde a Consellería de Cultura, levamos 2 anos facendo dentro do plan proxecta o programa Mirando polo Camiño, bueno, somos novatos e aprendices neste tema, no tema de formar, pero por contarvos unha pequena anécdota, non no este ano, sino no do ano pasado, estes son introducir na formación reglada dos colexios o tema de educación por proxectos. En este caso, é un proxecto dirigido ao Camiño Santiago, a temática dese proxecto é o Camiño Santiago, e o que ten que facer o centro educativo é ao nivel educativo que queira ou que queira propoñer. Neste caso, estaba dirigido a alumnos de 10 a 11 anos, en calquer ámbito, pero poden ser todas as asignaturas, as materias do colexo ou alguna concreta, procuramos que non sexan as de historia ou as de xeografía, sino que sexan as de matemáticas, as de inglés. A maioría dos colexos integran todo un curso, ou sea, todas as asignaturas do curso. O que quería contar era así, a experiencia do colexo da Fonsagrada. O colexo da Fonsagrada é un colexo pequeniño, creo que ten 3 alumnos por curso. Como non tiñan de 10 a 12 anos, propuxeron facelo cos de infantil, con rapaces de 7 e 8 anos. E o que se lles intentaba comentar coas ferramentas, unha pequena unidade didática que se pasou, e no caso de Fonsagrada foron uns arqueólogos que lles foron a amosar pues, que significaba o patrimonio cultural, que patrimonio cultural tiñan eles, como en este caso era unha sauna castrexa, como esa sauna castrexa que para eles tiñan importancia, de pronto era un descubrimento que eles tiñan eso, era similar ou podía ter o mesmo nivel que o Camiño Santiago que pasaba polo medio das súas casas, e convertíronse nos maiores conservadores do Camiño Santiago. Entón, escribíanlle, porque era o traballo que tiñan que hacer, o que desenvolveron, unha serie de guardianes do Camiño, e iban pola Fonsagrada, escribíanlle ao alcalde, oye, que hai ali, hai un contenedor mal posto, está no Camiño Santiago, e non somos Camiño Santiago. Hai unha casa mal pintada, papá non pinte esa casa dese cor porque a nosa casa está no camiño e temos que ter un compromiso. E dentro dese programa, en Alzúa, os rapaces de Alzúa o facían dentro da asignatura de inglés e polos sábados e os vendres pola tarde que non tiñan clase, dabanlle clase aos seus pais, que eran os que tiñan os bares en Alzúa, para que superan atender aos peregrinos en distintos idiomas, en inglés, en os idiomas que eles estudiaban. Eu penso que esa identidade, se se traballa desde eses niveis de educación, eles xa van ser parte do camiño. E unha vez que se consideren parte do camiño, o camiño vai ser identitario para eles. Por causa dunha experiencia que collimos unha molladura porque botounos unha man Rebeca. Entón, nos aos colexos que quixeron, creo que a todos, ou a unha parte deles, trouxémonos a Santiago, non a enseñar a catedral, sino a enseñar a muralla de Santiago,
porque a Muralla de Santiago enténdese moi ben por as portas da muralla, que é o que é máis fácil é ler ahora sobre o plano de Santiago, é onde se conservan parte. E as portas de Santiago, cada unha delas está vinculado cun camiño. E a mí tocoume acompañar aos de... Pois non, a todos de... Coñimos unha molledura teida, e de pronto eles eran parte de Santiago. Porque o mesmo camiño que entraba pola porta... Pois, pois, onde estás? Sei que pode ter a Porta da Pena, a Porta de San Roque, que era o tramo por onde iniciamos o camiño, empezando por a Porta do Camiño, subindo por as dos da muralla, a ronda interior da muralla, pois eles decían que esta muralla é parte do noso patrimonio, que é o camiño que pasa, pois, non sei se é por Arzúa ou por calquera dos concellos. Pero que ese tema de identidade local sobre o camiño hai que traballarlo, porque en moitos casos está perdido. Ora, eu creo que o que non está nada perdido é a identidade dos 200.000 que tedes contados, e os que veñan e non contados, que creo que hai moitos máis, que si o fan por un concepto de identidade, que ten que ver coa espiritualidade, coa meta de chegar a Santiago, co que para moitos significa o apóstol, para o que moitos non significa nada o apóstol, é unha meta personal, pero si lle significa ese territorio. Bueno, moitas gracias a todos. Mañana a paisaxe cultural. Bueno, muchas gracias.